Pois moi boas tardes a todos e a todas. Iníciase a sesión ordinaria do Concello Pleno do día 26 de novembro do ano 24. Antes de comezar, permitídeme, dentro dos asuntos do orde do día, desexo que conste en acta o sentimento de pésame por parte da Corporación Municipal polo falecemento do concelleiro José Antonio Monteagudo Villar Monti e transmitirlle á súa familia e amizades as nosas condolencias como corporación. Sabedes que era compañeiro noso e para nosotros foi unha gran perda, igual que para seguramente todo o mundo que o conocía. Seguidamente, si vos parece, guardaremos un minuto de silencio pola súa memoria. Gracias. E como todo sigue, vamos logo a comezar co primeiro punto, que sería o expediente 1561/2023, ditame reclamación de reintegro gastos xurídicos xudiciais asumidos en defensa de actuacións desenvolvidas no exercicio do cargo público. A proposta do reintegro dos gastos xudiciais foi sometida a ditame da Comisión de Facenda, Patrimonio e Personal na sesión do día 21 de novembro do ano 24, obtendo os seguintes votos: 4 votos en contra, 2 do concelleiro do Grupo Municipal PSDG-PSOE, un en contra de Primeiro Ortigueira e outro do concelleiro o señor Xal Orizales, e 3 abstencións do Grupo Municipal do Partido Popular, polo que o sentido do ditamen desta comisión foi desfavorable. Ábrese logo o debate, ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, como xa se dixo na comisión informativa, traes a pleno a aprobación ou non do pago de unha minuta de un abogado e dunha procuradora nun procedimento xudicial. Se nos vamos ao informe de Secretaría, di que non se pode garantizar se a cuantía está axustada e está nos valores que se poden pagar. De feito, xa en outras veces, en outras ocasións que houve que pagar facturas de letrados en cargos públicos que estuveron investigados, sí que se facía contemplar e facía referencia que ten que haber un reglamento que regule ditas cuantías, poñendo un límite, ou que estuvera contemplado nas bases de execución do presuposto. Ninguna destas dúas cuestións se dá, e que, además, tampouco se solicitou, ni nunca se solicitou ningún cargo público que estuvo nestes
nestes investigados, nunca solicitaron a asistencia xurídica. Por parte da Alcaldía solicitouse ás diferentes administracións públicas a defensa xurídica, os asesores xurídicos da Diputación, e tampouco poden facer unha valoración. Tamén se falou cos colexios de abogados e tampouco fan un informe pericial do importe de esa minuta que se pretende pagar. Por lo tanto, o informe de secretario actual deste Concello o que di é que competencia é da corporación e en pleno o pago das tasas e non o que é o informe que nos temos que basar no informe que temos agora constancia. Hai unha pero eu que son unha ignorante en temas xurídicos, básome nas probas e básome en que no informe do letrado que para min a cuantía é excesiva e no meu entender seguirei non mantendo que é excesiva. Porque sí que é certo que unha vez vendo o informe e a minuta do abogado narra unha cronoloxía de todo o que foi sucedendo na operación Pokémon en todos os anos. Más que nada non pon nin as chamadas telefónicas que fixo este abogado, nin pon os escritos que presentou, nin fala de entrevistas que tuvo con investigados e non fala nada máis que o que foi sucedendo na instrución do caso. E despois, para xustificar tamén, por último, pon que teniendo en consideración el volumen de las actuaciones y la complejidad de la causa y la pluralidad de los investigados, dado que eran moitos os investigados que pertenecían a este procedimento deste Concello, os honorarios facturados atendendo aos criterios orientados del ICA de La Coruña por la sola lectura de los folios sobrantes de las diligencias, supón un 0,9 euros da lectura de folio para el estudio de la causa, añadiéndose una prima de éxito en caso de obtener sentencia absolutoria o sobreseimiento de las actuaciones sin ningún tipo de responsabilidad penal, civil o administrativa para mi representado, dado la complejidad y gravedad de los delitos de la investigación. Co cual, se nosotros nos vamos á factura, eu non sei en canto se estipulou esta prima para facer esa cuantía dos 39.325. Eu non poño en dito a factura da procuradora porque aí están os aranceles e os folios, pero sí que me parece excesiva e volvo a decir que é necesario un reglamento, é necesario que calquera cargo público que se inicie como investigado, como testigo, pois que autorice ou diga no Concello que vai a necesitar a asistencia xurídica, e eu creo, baixo o meu punto de vista, que a minuta é elevada e que non simplemente que a vexo excesiva. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, quero expresar en nome da familia e do equipo do BNG de Ortigueira o noso máis sentido pésame, ao noso ánimo, forza e todas estas palabras que se din, que tamén acompañamos no sentimento a familia do Partido Popular de Ortigueira, que nos transmitiron o noso apoio, e tamén o pésame á familia, aos compañeiros e a todas as persoas que coñecían a José Antonio Monteagudo, Monti, que é unha gran persoa e solamente teria sido un gran concelleiro para o Concello de Ortigueira. Moito ánimo e forza para todos vós e tamén para todas as persoas que o coñecíamos, máis ou menos, pero consideramos que é unha gran persoa. Dito isto, como expresaron, estamos debatindo un reintegro de gastos judiciais e a nós sí que nos entran certas dúbidas, non? Porque nos documentos atópase unha gran contradición entre os informes de intervención e os de Secretaría Xeral.
e que necesitarían unha análise bastante máis profunda antes de tomar calquera tipo de decisión. Quero recordar tamén que o señor alcalde manifestou en algún pleno, que eu recordar no de xullo de 2024, con rotundidade que ele era o alcalde e que tiña competencia e que lle outorgaba a lei. Tampouco debemos esquecer que no transcurso das comisións o alcalde sempre se abstivo de tomar calquer tipo de decisión, a pesar de dicirlle que podía solucionar o problema coas súas competencias, esas competencias que tanto reclama. A súa negativa a asumir esta responsabilidade, aínda que há máis incerteza sobre o asunto e tamén incerteza sobre o seu liderazgo e o valor de tomar decisións cando hai que tomalas. A política, señor Calvín, son estas cousas, tomar decisións valentes cando hai que tomalas, para o bo e para o malo. Por outra banda, como dixen ao principio, temos dous informes de intervención e de Secretaría Xeral que presentan contradicións, mentres que a intervención considera que os documentos presentados son suficientes e que a indemnización debe ser aprobada, Secretaría Xeral subliña deficiencias procedimentais e documentais, cuestionando a suficiencia dos justificantes e a falta de regulación interna. Nós non podemos pasar por alto estes avisos feitos, pois e consideramos que é fundamental asegurarse de que os requisitos sexan cumpridos de maneira rigurosa e legal. Tampouco se observa unha urxencia inmediata para tomar esta decisión, máis vendo todas estas contradicións e os informes que temos. Ningún deses informes establece un prazo de obrigatoria aplicación. E dada a natureza das contradicións e a necesidade de maior claridade, nós pensamos que a opción máis prudente é deixar apartado o punto ou incluso votarlle en contra, que a decisión a tome o señor alcalde, porque no informe de Secretaría ou de intervención tampouco se recolle que teña que ser o pleno o que teña que tomar a decisión. Pode tomar o alcalde ou pode tomar o pleno. Non colle ou non establece quen ou que teñamos a obrigación de que sexa o pleno o que tome esta decisión. En definitiva, e vistas as contradicións existentes nos informes, as deficiencias procedimentais sinaladas por Secretaría e a falta de regulamentación interna, a nosa proposta é que se elabore dunha vez a normativa interna clara que permita actuar con maior transparencia e xustiza nestes casos e en futuras reclamacións de indemnización, que esperemos que tampouco teñamos que facer uso delas, pero polo menos ter o regulamento no caso de que haxa que tomalas. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Eu tamén quería comenzar transmitindo o noso pesar polo pasamento do compañeiro, transmitillo ao señor Calvín de forma privada naquel momento, de parte de todo o grupo de Primeira Ortigueira, pois transmitirlles o noso pesar e, como decía o concelleiro Xal, pois moito ánimo e hai que seguir para diante. Ben, en canto a este tema, eu ás veces as cousas son máis sinxelas do que parecen, non? Aquí se nos reclama gastos judiciais por 44.770 euros, porque creo que ninguén dixo a cantidade, penso que é unha cantidade suficientemente importante como para decir a que no informe de Secretaría eu destacaría un par de frases nada máis. Unha delas di que a documentación achegada continuaría resultando insuficiente para que o Concello poida comprobar a pertinencia e proporcionalidade dos gastos reclamados. E nas conclusións, a xuízo desta Secretaría Xeral, pois a solicitude formulada non reuniría as condicións mínimas necesarias para que o Concello poida verificar a pertinencia e proporcionalidade dos gastos cuxa indemnización se reclama. E, así mesmo, non consta acreditado de forma fidedigna que se comunicase previamente ao Concello a decisión de designar un letrado particular, etc. Ben, sorpréndenos, en todo caso, deste tema, que nas dúas veces que o trouxeron á comisión, o propio goberno se abstivese. O que pensamos realmente é que o señor alcalde o que quere é lavarse as mans e non asumir el solo a responsabilidade de pagar estes cartos que reclama esta persoa como gastos correspondentes á súa defensa xudicial. De feito, nos solicitamos, e consta no expediente, varios precedentes neste Concello nos que se pagan gastos judiciais a outros alcaldes directamente con decreto de alcaldía sin pasar polo pleno.
hai algún precedente da propia persoa que reclama estes cartos, pero, sin embargo, neste caso, pois pretenden que sexa o pleno o que cargue con esta responsabilidade. Como decía, se reclaman 44.770 euros. E vostede, señor Calvín, digamos que está un pouco entre a espada e a parede, non? Non quere decirlle que non a esta persoa polas súas circunstancias, pero tampouco quere asumir o custo político que supón pagar esta cantidade a esta persoa exactamente por este concepto. E por iso o trae aquí para botarnos esa responsabilidade e ese custo político aos demais e non ter que asumilo vostede. Eu me pregunto, que van a votar vostedes neste punto? Se van a abster como fixeron na comisión? Van a votar a favor? Van a votar en contra? Porque non temos moi claro o que van a facer na súa propia proposta. A realidade é que vostede, señor alcalde, ten a potestade de autorizar o pago desta indemnización sen que veña a pleno. E, como tal, debe asumir esa responsabilidade. Se a esta persona lle corresponde ou non esa indemnización, ou se a cantidade que reclama é correcta ou non, terá que decidilo vostede e o seu grupo de goberno do PP e xa. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Boa tarde. Igual que os meus compañeros de corporación, pois manifestar do noso grupo o noso máis sentido pésame polo falecemento de Monti, a súa familia, a vos, aos vosos compañeiros, aos seus compañeiros do Partido Popular e a nós todos, a toda a corporación, porque, sin dúbida, unha gran persoa, un gran compañeiro e bueno, que vamos a notar todos moito en falta, en todos os sentidos, e como veciño e amigo tamén. Nada máis. Para entrar dentro do punto, bueno, eu quero dicir que este punto aquí non ten cabida, porque este tipo de asuntos é un asunto, como di o señor secretario no artigo 21.1 da Lei de Bases de Réxime Local, que é competencia da alcaldía. O alcalde quen ten que decidir se o señor Girón, neste caso, se lle pagan os casi 45.000 euros que pide ou non se lle pagan, e os terá que reclamar de outro xeito, e en todo caso todo tipo de reclamación e todo eso, como a competencia da alcaldía, pois caerá no alcalde, claro. Traelo ao pleno, escudar un pouquiño as responsabilidades, e dicir, bueno, pois levo ao pleno a ver se toda a corporación decide pagar isto ou non pagar isto. O que non me parece tamén é que se nos avise que se hai algún tipo de perxuicio despois de reclamacións judiciais, que o pleno é responsable de algo. O pleno non é responsable de nada. Aquí a responsabilidade recae en a alcaldía. Este señor pide 45.000 euros por un proceso judicial que tivo, do cal creo que nin declarou, porque se acolleu o seu dereito a non declarar. Penso que foi así. E a min, por suposto, que non habendo xuicio, non habendo defensa en sala, non habendo nada, pois 45.000 euros pareceme bastante excesivo. Bastante, moi excesivo. Pero tamén me pareceu excesivo cando fixo unha reclamación de 14.000 euros no seu momento por un proceso que tuvo anterior, outro que tivo de 4.000, agora este 45.000, bueno, en creo que 7 anos que votou de alcalde, tuvo 3 reclamacións deste tipo, e pareceme un pouquiño moito todo este tema, non? Eu, por o mesmo tema que el me denunciou, pasei por aquí polo xulgado de primeira instancia e despois tamén polo xulgado da Coruña. Os meus gastos foi o que me cobrou o meu abogado, a miña procuradora, e foron 7.000. En este caso, un xuicio considero que un pouquiño menor que o meu, pois no seu caso foron 14.000. A min dame que sospeitar de todo este tema, non? Non digo que a minuta do abogado que sea incorrecta, eso será cousa de pedir presupostos e de mirar se é correcto ou incorrecto, o que si me parece desproporcionado. Un xuicio que non hai nin declaración porque se acolle o seu dereito a non declarar, que, bueno, a solución ou non a solución, eso xa é outro tema aparte, e que nos queiran cobrar aos veciños 45.000 euros por eso, pareceme bastante proporcionado. Pero se sumamos estes 45.000 máis 14.000 máis 4.000 do outro lado, pois, bueno,
creo que é hora de empezar a mirar que é o que nos pasa. Pero para rematar, digo que en todo caso, quen debe decidir isto é o alcalde. Eu tuve que decidir a de 14.000, eu tuve que decidir a de 4.000, a miña de 7.000 e agora de 45.000 é o alcalde que ten que resolver. O pleno aquí non ten que decir nada. Vamos. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Ana Cartelli. Perdón. Buenas tardes, primero. Se dice que el señor alcalde no quiere asumir la responsabilidad. Pues a mí, así a bote pronto, me da la sensación que el Pleno tampoco quiere asumir la responsabilidad y huye de esta responsabilidad echándole, ¿verdad?, el agua al señor alcalde para que se ponga a nadar en ella. Yo no entiendo de jurisprudencia, pero aquí dice, con fundamento en los artículos 75.4, etcétera, la corporación podrá considerar indemnizables los gastos de representación, es decir, la corporación municipal. O sea que aquí estamos incluidos todos. No tengo más que decir. Moitas gracias, señora Ana Cartelli. Eu, primeiramente, decirlles moitas gracias polas condolencias do noso compañeiro e creo que todos estamos hoxe e levamos así un tempo bastante, polo menos no meu caso, bastante tocado, porque naide esperaba este desenlace para o noso compañeiro. E moitas gracias polas palabras que tiveron todos os membros da corporación para ele, para a súa familia, e creo que eran totalmente merecidas. En canto a este asunto, bueno, como antes dixo pois, o señor Xal e a señora Franco e o señor Muras, a ausencia de regulamento pois é un problema, hai unha serie de cuestións que impiden que algo que tería que estar xa regulado, porque estamos no ano 2024 e isto tería que, porque me imagino que habería ao largo, ahora acaba de decir o señor Muras, pois cantos procedementos houbo nos últimos tempos e tal, e non temos un regulamento, non? Entón, eu creo que é moi importante poñerse con este asunto, porque no futuro nunca se sabe o que nos pode deparar, e isto ten que estar reglado, en primeiro lugar. En segundo lugar, me gustaría que o señor secretario manifestara pois o que se escribiu e o que asesorou a este alcalde. A parte, eu sempre digo, non, o asistente xurídico do noso concello e do alcalde en este caso, que é o secretario, que é o que lle dice o que debe e o que non debe facer, e eu foi exactamente o que fixen. Eu non son abogado e tampouco pretendo ser, e cando queira, señor secretario, se pode arroxar luz sobre isto. Únicamente podo citar, bueno, que seguramente xa leron os señores concelleiros no informe de secretaría na páxina 9, que, bueno, pois o que di efectivamente é que o órgano competente para resolver as solicitudes, certo é que sería a alcaldía, pero sempre que haya normas que regulen esta cuestión. O secretario, digamos, titular agora o que di é que naqueles casos en que non hai un regulamento existe a interpretación de que a competencia correspondería ao pleno precisamente por non existir unhas cuantías máximas aprobadas, pero, bueno, unha cuestión evidentemente interpretable. E, de feito, bueno, pues, xa no propio informe cítase de que en mandatos anteriores pues aplicouse un criterio opuesto. Pero, bueno, efectivamente no informe de secretaría que hai neste expediente o que di é que é o pleno. Vale. Moitas gracias, señor secretario. Eu neste punto coincido con todo o que se dixo aquí. É un tema que na comisión xa se tratou, é un asunto controvertido, como a todos estos. Se trata de un asunto que ten que ver coa operación Pokémon, que xa nos acordamos todos de aquelo que pasaba, non? Xa que, segundo o informe xurídico, que é debidamente justificado, aquí se intentou por parte da Secretaría tasar de alguna maneira que alguén fixera un informe
que dixera si eso era adecuado ou non a tarifa que se estaba cobrando. Ningún organismo, nin a Diputación, nin outros organismos que sei que a nosa Secretaría pois se puxo en contacto con eles, fixo ningún informe en este sentido, nin nos tasou eses gastos, polo tanto, todos pensamos, e o dixemos na comisión, que eran excesivos ou que nos parecían excesivos, e como ademais, ao non existir ese regulamento que falábamos antes, municipal, para decir si eso, ou adecuar unha tarifa de decir, bueno, pois a partir destes cartos pois se considera pois excesivo o que sea e se vai a pagar hasta aquí, non? Pois como todo iso non existe e temos un informe de intervención favorable a que se aprobara o gasto e un informe pois desfavorable na Secretaría, pois todo isto o mellor é que seamos entre todos, como dice o informe da Secretaría, pois os que tomemos esa decisión. A partir de aí, pois é unha operación que afecta a máis persoas que ao mellor seguramente pode ser que nos pidan tamén indemnizacións deste estilo no propio Concello, porque hai máis implicados neste caso, e non sabemos se vai a ser pois, unha, dúas ou máis persoas as que pidan, se o piden, estas costas xudiciais, non? Por lo tanto, vamos a proceder a votación e a favor do punto, votos en contra, abstencións. Non prospera o punto e se rechaza. Pois queda rechazado este primeiro punto, expediente 1561/2023. Pasamos logo ao segundo punto da orde do día, expediente 1907/2024. Ditamen, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 48/2024 C9. Ten a palabra o señor secretario para que dea lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 21/11/24. Ten a palabra. Sí. A parte resolutiva do presente acordo consiste no seguinte: aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario, suplemento de crédito financiado con cargo a remanente líquido de tesouraría resultante da liquidación do exercicio anterior, de acordo co resume que obra no expediente, que bueno, pues, establecese un catálogo de multitude de aplicacións orzamentarias. Esta modificación, como digo, financiase con cargo ao remanente líquido de tesouraría e o seu importe ascende a 212.442,38 euros. Expor este expediente ao público, no caso de ser aprobado, mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por 15 días hábiles durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. E unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor e aplicación aos correspondentes créditos con cargo ás aplicacións do Estado de Gastos do Orzamento Municipal 2024. Moitas gracias, señor secretario. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, como xa se dixo na comisión informativa, trátase de dotar partida presupuestaria nas distintas partidas que fan falta para atender as necesidades que se fixeron durante todo este tempo que non tiñan consignación presupuestaria. Van un total de facturas, tasas de portos e dietas de locomoción e tamén asistencias a plenos. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Marco Xal.
Moitas grazas, señor alcalde. Señora portavoza do Partido Popular, aquí acabamos de ter unha votación na que había que ser valentes, e nós fomos valentes, votamos en contra, e vostedes foron uns cobardes e abstivéronse. Sorprende tamén que, con toda a crítica a ese caso, que se absteñan, pero, bueno, cada quen co seu voto e ca súa conciencia. Volvendo ao caso da modificación de crédito, estamos ante unha situación que non podemos seguir ignorando. E hoxe volven a someter a nosa consideración ao Pleno a modificación orzamentaria, que se aprobada vai dar lugar ou abre a porta ao recoñecemento extrajudicial de crédito. E deixeme ser claro, non estamos aquí para cuestionar a necesidade de pagar as facturas aos proveedores. Consideramos que hai que pagarlles. E estamos aquí para denunciar a falta de xestión e previsión deste goberno municipal. Se aprobamos esta modificación que se fai necesaria para cubrir as débedas, estaríamos permitindo que se continue cun modelo financeiro que non só é ineficaz, senón que tamén perpetúa a falta de planificación orzamentaria na que está asumida a Ortigueira desde 2023. O sea, 2 anos. O que estamos facendo non é máis que tapar buratos e a veciñanza de Ortigueira non merece seguir así. O que necesitamos non é xestionar as débedas á marxe, senón dar unha solución real e duradeira, adaptada á realidade económica do noso concello. Hai facturas pendentes de anos anteriores. Algúnas delas son claramente o reflexo dunha falta de control do gasto por parte do goberno municipal. Isto non é unha situación nova, xa viñamos advertindo que o goberno de Ortigueira non estaba, nin está á altura das circunstancias, e a realidade está aquí, diante de nós. O recoñecemento extrajudicial de créditos non é unha solución, é un síntoma dun problema máis grande que estamos a prolongar e a agravar cada vez que nos deixamos levar por medidas extraordinarias, cando o que fai falta é traballo serio e responsável desde o principio. Neste sentido, o que se está a facer non só é irresponsável, senón que tamén está a hipotecar o futuro económico de Ortigueira. Non podemos seguir resolvendo problemas de xestión co mesmo modelo de improvisación que nos trouxo aquí. O que propoñemos é unha xestión coherente e eficiente, onde se prioricen as licitacións transparentes e a planificación orzamentaria adecuada, non a simple validación dunha situación de desorde total, na que teñen sumida o Concello de Ortigueira, señores do Goberno Municipal. Por iso, desde o BNG, consideramos que esta modificación non resolve os problemas reais do noso Concello e que só serve para legalizar unha xestión que consideramos irregular e necesita ser reorientada. Exiximos que o Goberno deixe de depender sempre de saídas a curto prazo que non solucionan o fondo do problema. A nosa responsabilidade é co benestar de Ortigueira e non imos permitir que se sigan tomando decisións que non fagan máis que perpetuar esta situación. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Ben, de 3.225.000 euros que tiñamos a principios de ano, quedan 433.000 euros de remanente. E unha pregunta, canto temos de facturas pendentes de conformar e pendentes de pago? Vai nos chegar este remanente que nos queda para finalizar o ano e pagar todo o que debemos? Eu apostaría que non. Seguimos pagando o valado do muro de San Roque. Levan xa ano e medio, 18 meses. E seguimos exactamente igual que cando vostedes criticaban este tema. Seguimos pagando clases de teatro. Seguimos pagando subvencións a dedo, ou como di o informe de intervención, subvencións encubertas. O mellor ao alcalde lle gusta máis esa expresión, porque xa sei que a outra non lle gusta que yo diga, pero xa sabe, se non lle gusta, pois non o faiga. Seguimos pagando sin licitación máis de 3.000 euros ao mes polo servicio de xestión de animais abandonados, o que supón máis de 30.000 euros ao ano, tamén, como lles gusta facer as cousas a vostedes, sin concurso e sin licitación. E xúrdeme unha dúda a ver se son capaces de explicarme, porque eu non a entendo. Seguramente ten unha explicación moi sinxela, pero eu non son capaz de entendela. Por un lado, pagamos por 10 prazas a disposición de animais abandonados máis de 3.000 euros ao mes. E por outro lado, estamos pagando pola estancia de Ron noutro sitio distinto, 566 euros ao mes. Por qué?
Por certo, xa por curiosidade, porque Ron xa é coñecido neste pleno, como está Ron? Que tal lle vai? Cando queira. Pois mire, nas 10 plazas son por un caso que hai de unha señora que ten moitísimos cans en unha situación completamente desorbitada e que se lles están quitando paulatinamente, e esas son esas 10 plazas. Ron foi un can abandonado en Senra, que se lle buscou un aloxo, que tal, acabouse o día 26, ese último día, e unha señora de Senra, pois o adotou. E agora se acabou o tema de Ron. Está ben e está en Senra. Digo por si quería saber como está Ron. Pois lle agradezco que mo diga, tamén me alegro de que, bueno, de que este ben e de que nos aforre ese custo ao Concello. Lle sigo dicindo que esa xestión de animais abandonados a están facendo sin concurso e sin licitación, 3.000 e pico euros todos os meses. Aparecen tamén nesta modificación facturas do festival. Vese que 400.000 euros de aportación municipal non chegaron. Iban a sobrar non sei cantos, non chegaron. Gustaríame saber cales son as contas do festival, cando as vamos a ter, cal foi a aportación municipal. E, por certo, como se lle dá conformidade a unha comida co delegado, según pon, con cargo ao festival por 800 euros na que non se sabe nin quen comeu, nin que se comeu, donde simplemente pon comida 800 euros. Que pasou co pliego da piscina? Tanta presa tiña no anterior pleno, forzáronnos para aprobar aquela modificación orzamentaria en da que nós queríamos primeiro ver os pliegos, forzáronnos a aprobar aquela modificación, miramos os pliegos, chegamos ao pleno e non se presentan os pliegos da licitación. Que pasa con eles? Xa non lles pregunto polo orzamento, porque está claro que no ano 2025 traballarán tamén co presuposto prorrogado socialista do ano 2022, ao que os dous, volvo a decir, xa o dixen no pleno pasado, tanto o señor Calvín como a señora Rego votaron en contra e consideraron nefasto para Ortigueira. Parece que ese presuposto socialista tan nefasto, pois agora adáptase como un guante ao proxecto político do Partido Popular de Ortigueira. A realidade é que en menos dun ano, coa súa errática, por decirlo suavemente, xestión económica, o remanente pasou de 3.200.000 a 433.000. E o que é peor, os veciños de Ortigueira non vemos en que se gastaron os cartos que son de todos os veciños. Gustaríame que non se olvidaran deso. Miren, as pistas municipales siguen igual de mal ou peor. Os saneamentos seguen sen facer, os parques infantís están peor que nunca, os centros sociais seguen sin arranxar, as instalacións deportivas cada vez con máis goteiras e máis desperfectos. O polígono industrial está que dá pena. Seguimos sin plan xeral de ordenación municipal. O Camiño do Mar segue sendo para vostedes unha especie de ente abstracto, unha especie de Guadiana que cando lles convén aparece, cando non desaparece, pero no que non queren invertir ningún só euro. En que gastaron os cartos de todos os veciños? En festas? En concertos? Iso é todo? O informe de intervención segue sendo de incumprimento. Estánnos condeando a un novo plan de axuste para os próximos anos e, o que é peor, sin ningún tipo de inversión que o xustifique. Por todo isto, para poñer orde nas contas, é necesario reunirse entre todos e ver como melloramos esa xestión económica. É necesario que nos expliquen moitas cousas e, sobre todo, é necesario cambiar o xeito que teñen de gastar antes de que sexa demasiado tarde. Por iso, eu quero propoñer a este pleno adiar este punto, deixalo sobre a mesa, reunirnos todos os partidos políticos, explicar que van a facer co presuposto, coas subvencións, que cambios van a facer de cara á xestión económica do ano que ven e todas as dúbidas que a día de hoxe temos sobre a súa xestión económica. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Muras. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu dígolle que isto xa lle advertín noutro pleno e despois dixo que vostede lle pareceu e en declaracións en radio tamén dixo que lle pareceu. Eu dixenlles e digos o goberno do Concello de Ortigueira que vai directo a un plan de axuste e nós non vamos a ser cómplices desa situación. Xa pasamos por un plan de axuste largo
Nós tivemos que ter este plan desde o ano 2015 ao 2022. Foi unha época dura, onde non podíamos facer nada, prácticamente nada, porque a primeira palabra por parte dos técnicos era isto non lo podes hacer porque estamos dentro dun plan de ajuste, isto non lo podes hacer porque estamos dentro dun plan de ajuste, cumprimento daquelas normas que o plan de axuste nos pedía no seu momento, non? E ainda así fomos tirando e fomos facendo todo o que poidemos. No ano 2022 saímos do plan de axuste, e 2022 hasta mediados de 2023 respondemos, ainda saindo dese plan, respondemos bastante ben, porque, ainda que vostedes decían que non lles quedaran nin para bolígrafos, como lles digo, públicamente cerraron o 2023, que mitad do 2023 pertence ao humorismo, cerraron con algo máis dun millón de euros de remanente. E logo non estaba tan mal. É dicir, que non había algo máis que para bolígrafos, que en algunhas partidas se esgotaran os cartos, pode ser, pero creo que este ano, uns meses antes que o ano anterior, algunhas partidas, algunhas concellerías tamén se lle agotaron. Estou falando de cultura, que aos poucos meses de comezo de ano xa non tiña ni un euro na súa partida. Como esas, noutras máis, non? Eu digolle unha cousa, vostedes tiñan moitos cartos aforrados, deixamos moitos cartos aforrados, 3.225.000 euros, que tiñan para todo o ano. E deses 3.200.000 quedanlle 400.000. A diferencia son 2.800.000. E eu pregúntolles, non só ao alcalde, senón ao goberno, que son todos, e a señora Rego tamén, onde están os cartos? A miña pregunta é esa, onde están os cartos? Onde están os 2.800.000 euros que faltan do remanente que había a principios de ano? Ese é o que quero saber, porque non o sei, non o teño claro. Pasamos a un festival, donde os últimos festivales eran de 8 días, o festival que vostedes fixaron son de 4 días, pero costou incluso un pouco máis. Explíqueme por qué. Explíqueme por que un festival de 4 días pode costar algo máis que un festival de 8 días. Non entendo tampouco. Pero a miña pregunta é o que lle dixen antes. Onde están os 2.800.000 que durante o ano se foron sacando do forro dos veciños do Concello de Ortigueira? Cando nosotros nos esmerábamos tanto a que houbera sempre algo de forro. En aquel momento íbamos facendo disposicións según íbamos necesitando, íbamos traendo a pleno propostas, que moitas propostas das que trouxemos foron denegadas por vostedes, porque non lles parecían as máis correctas. Entre elas, recordo outra vez que había unha partida de 300.000 euros para, se no seu momento reclamaba a empresa concesionaria de aguas esa regularización do seu diñeiro, e tiñan aí os veciños 300.000 euros para que non tuveran que poñer os cartos do seu bolsillo, porque eran diñeiro que había guardado en remanente que se podía utilizar para eso. Bueno, pois gastaronse eses 300.000 euros e algo máis. Agora quedan escasamente 433.000 euros, e deses 433.000 euros ainda hai moitas cousas que pagar, co cal vamos a quedar en nada. E eu, como lles dixen fai un momento, nin eu nin os meus compañeiros vamos a ser cómplices desta situación. En ningún momento. Advertímolo no seu momento, dixemos o que podía pasar, siguen gastando porque aquí non pasa nada, pero eu digolles que si pasa. E eu hasta aquí cheguei e estou de acordo en deixar o punto sobre a mesa, vayan aclarando as contas, vayan dicindo en que gastaron estes cartos, vayan dicindo que é o que queda por pagar, a quen lle queda por pagar as súas facturas, e isto hai que poñer fin. E o momento de poñer fin non é final do 2026 nin maio do 2027. O momento de poñer fin é agora. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Ana Cartelli. Muchas gracias. Bueno, todas las palabras que he escuchado me suenan a populistas y desde luego a no del todo ciertas.
Saben de sobra que no hay clases de teatro y que no se están pagando clases de teatro ninguna. Se hizo en enero la retención de crédito que fue aprobada para subvencionar estas clases de teatro hasta que la obra fuese representada. Y ahí se puso punto y final. Y con respecto a los conciertos, ustedes saben de sobra cómo se subvencionan. Lo saben, pero bueno, de sobra, a través de la Diputación, de Dinamizarte, etcétera. O sea que me parece que todo esto son palabras, como decía antes, populistas y como para asustar. Nada más. Gracias. Sí, dígame. Sí. Adiante. Bueno, a min gustaríame decir que a abstención é un voto de cobardía, contestarlle ao señor Sal, entonces nesta legislatura entendo que vostede non votará nunca a abstención. Señor Muras, o plan de axuste foi desde o 2012 hasta o 2022. Despois, por outro lado, vostede dicía que as partidas de cultura xa non estaban esgotadas. Sí, pero que cando vostede gobernaba, as facturas, por exemplo, das Navidades do ano que lle correspondía pagaba o ano seguinte ou cando correspondía. Por outro lado, a señora Franco, claro, di que non está acostumbrada. Aquí sempre hai remanente de tesorería. Señor Cao, non está en el uso de la palabra. Cando non se preocupe que eu non perdo o fío. Cando vostede gobernaba, señora Franco, non podía facer con remanente de tesorería porque non o tiña, porque non había liquidez e porque meteu o Concello nun préstamo de pago de proveedores de máis de 1,5 millón de euros no Banco Sabadell, como todos soubemos. E tamén o sabe o señor Muras, xunto con outros préstamos máis aínda. Facturas de outros anos, sí, das GAE, que levamos sin pagar desde o ano 2020. O 16, bueno... Mira, e despois vamos cas subvencións escubertas que tanto lles gusta. Pois mire, que raro que agora suena tanto esas subvencións encubertas ou, como lles digan, a dedo, que tanto lle gusta a vostede, señora Franco. Extrañame que vostede non mirara os informes de intervención, porque, miren, os reparos de intervención do ano 2023 poñen, reparo, unha actuación da banda de escola dunha banda, precisamente nunha parroquia, e non pon subvención encuberta. Pasamos á seguinte, tamén noutra unha actuación de unhos xogos populares nunha festa dunha parroquia, e tampouco pon subvención encuberta. Si diño aquí, se o queredes. Entón, debe haber un erro nos informes de intervención. Debe ser un erro, pero falarei ca interventora, señor alcalde, porque á vista disto pareceme extraña. Aquí non se fai nada a dedo. E despois gustaríame que me contestara a esa pregunta de onde están os cartos. Sí, claro, pero é que non entendo. Onde cree vostede que temos os cartos? Pregúntome. Non, sea usted un pouco máis explícito. Dígame, que cartos? Usted está intentando dicir algo, porque eu creo que tería que estar un pouco, os cartos están aí, vostede como concelleiro ten acceso á información toda. E despois, sí que hai outro, o pliego da piscina, sí, o pliego da piscina falta a fiscalización de intervención. E extrañame que vostedes, como falan habitualmente cos técnicos municipales, que non sepan que falta o informe de intervención, ou senón, dado que estaba eu na reunión, tamén nos puderon preguntar por que non iba ao pliego da piscina. Pois faltan os informes de intervención, que ten 3 alertas ahora mesmo para ter a fiscalización do mismo. Pero hoxe a interventora non puido vir porque non está traballando neste momento. E extrañame que vostedes que teñen un diálogo que me parece correctísimo cos traballadores do Concello non tuveran a capacidade para chamar por teléfono ou para chamarnos a nosotros eses diálogos que tanto vostedes están a dicir en todas as reunións cando a vostedes lles interesa. Dito sea de paso, creo que non me queda moito máis por dicir. Ahora,
existiron estes gastos? Sí. A SGAE, evidentemente, ainda que houbera un presuposto, non iba a ser contemplado. E un presuposto é un estudio que os gastos habituales, pero sempre pode haber gastos extraordinarios e non teñen que estar contemplados nun presuposto. E iso sabe calquera persona. Por exemplo, a estancia de Ron, por exemplo, os 10 animales que estuveron aí, e sempre hai, volvo a dicir, partida presupuestaria con un remanente de tesorería, cousa que, señora Franco, cando estaba gobernando, non había, porque non había liquidez. Non teño máis nada que decir. Muchas gracias. Señor Muras. Bueno, rematou a señora Rego dicindo o que tiña que dicir. Antes non había remanente de tesorería, é certo. Non sei se cando gobernaba a señora Franco, si cando non. Nós tiñamos remanente de tesorería. Tiñamos remanente de tesorería e o remanente de tesorería é aforro para aquelas cousas onde non dá chegado o presuposto e onde se considera necesario tirar, como é unha casa. Como é unha casa de cada un de nosotros, un fogar, donde temos un gasto imprevisto e donde ese gasto imprevisto hai que pagalo e acometémolo, pois, bueno, pois co aforro que temos, non? Esperando, pois, a ter máis ingresos. No caso do Concello, é esperar o día 1 de xaneiro a ter un presuposto novo. Defineu perfectamente o que é un presuposto, como eu fixo moitas veces e ela daba a cabeza sempre. A definición de presuposto témola todos claro, é un documento teórico, pero, bueno, ten que ser un documento teórico o máis exacto posible. A variación dun presuposto, a variación de gastos dun presuposto non pode ser pasar do presuposto que temos, que son 6.300.000, a meterlle do aforro 2.800.000 máis, que foi o que fixeron vostedes este ano. Este ano, vostedes gastaron, ou van a 31 de diciembre, vai estar gastado o presuposto anual, 6.300.000, máis 2.800.000, que a diferencia entre 3.225.000 que había de remanente, aos 433.000 que quedan. Eso non fai falta dar moitas voltas. É o que hai. Gastaron 6.300.000 máis 2.800.000. O porcentaxe de 2.800.000 a 6.300.000 é unha terceira parte. Señor Rego, pode ser que me diga, mira, pois do presuposto, pois tuvemos moitos imprevistos, aumentaron os precios dos materiales, tuvemos os gastos estes ocasionales ou de servicios sociales ou deste tema dos animales imprevistos. E gastámonos, pois non sei, pasaría ya hasta 1 millón máis do presuposto, que sei que é o que fai falta nun presuposto novo. Pero de 1 millón a 2.800.000, eu vexo-me obligado a preguntarlle onde meteron os cartos. Con isto non quero dicir nada, simplemente quero preguntar dos aforros que tiñen os veciños, 3 millóns de euros, onde están os 2.800.000? Non é unha pregunta con segundas, nin terceiras, nin quintas. É simplemente saber onde se gastaron estes cartos. É simplemente este tema. Creo que está bastante claro. O que decía das facturas de Navidad, as facturas de Navidad sempre se pagaron no primeiro trimestre do ano, porque é normal, porque as empresas facturan cando acaban os traballos, sea a iluminación, sea a cabalgata de Reis, sea o que sea. Sempre facturan cando acaban os traballos. E factúranse no primeiro trimestre do ano. E despois páganse, pois tan pronto o presuposto e a interventora o pon en vigor e aí se paga. E o último trimestre do ano, como este caso seu, os proveedores cobrarán pois en abril do ano que ven. Pero non por culpa da oposición, por culpa da súa mala xestión. Ese é o que hai que ver, o que hai que entender. E se vostedes queren que nosotros lle demos o voto a favor ou a abstención para que os puntos progresen, teñen que ser claros e transparentes. É dicir, mira, eu teño isto así, entón eu teño que facer este gasto. Podo facelo, porque non está en maioría. Entón nosotros diremos, bueno, pois podelo facer ou non o podes facer. Eu quería comprar un aparcamento en Devesos, non me deixaron. Eu quería facer, no seu momento, un local ali na Madalena, non me deixaron.
Eu quería facer as aceras o moi despasante, non me deixaron. E como eso moitas cousas que quería facer o uso do remanente e no seu momento ustedes se opuxeron. Porque agora non consultan? Nada máis, señor alcalde. Moitas gracias. Simplemente comentar neste punto que se trata de unha modificación para dotar de crédito a partidas orzamentarias que se relacionan na proposta, que poden ver vostedes, que xa vin que as viran e que non lles chamou moito a atención, senón nos comentarían aquí máis, de poder pagar as facturas que están incluídas no expediente extrajudicial de crédito, que se tratará no seguinte punto. Hai que entender tamén que son traballos feitos por xente local, que fixeron os traballos. E non é unha cuestión menor. Quer dicir, eses traballos que vostedes nos traen aquí, que hai que facer esta fochanca, ali que hai unhas aceras, ali que cae un cristal, ali que non sei quanto, claro, todo eso se fai e se paga. Claro, non é de outro xeito. E as facturas que ven aí tamén da SGAE desde o ano 20, pois como vostedes poden entender, hai que pagalas. Podémolas deixar no caixón e seguir acumulando, pero a nosotros non nos gusta facer iso. A propósito do presuposto, os daremos esta semana. Quixemos non entregalo hasta que o puidéramos entregar que a persona que estaba destacada naquel aspecto como concejal. Non puido ser e esta semana o terán vostedes. Estuvemos esperando a ver si finalmente foi como foi e o daremos esta semana e aí vostedes poden facer as aportacións que estimen oportunas ao presuposto que vamos a presentar. E espero pois que nos axuden a ver se ese presuposto pois dá cobertura, como dicen vostedes, a todas estas cuestións ou simplemente, como dixo a señora Rego, pois non é máis que palabras e palabras, porque o que intentan vostedes, e é lógico como oposición, pois manexar un concello sombrío e que todo vai mal. A propósito dos datos que dá vostedes, señor Muras, dicirle que non sei de onde saque esos datos macroeconómicos que está tal, espere vostede o primeiro trimestre e lle diremos como son as contas dese trimestre en relación a este ano pasado. E vai a ver vostede que, claro, igual que lle pasa sempre, porque isto xa o dixo o ano pasado e o dirá o que ven, pois as ten que vostede pois calar e non dicir nada porque a realidade nunca lle dá razón nese sentido. Dicirlles tamén que gastamos moitos cartos e moitos recursos non gastados, sino que son inversións. O que a administración non pode entender é que é unha hucha donde unha forna con que intención? Pois coa intención de invertir logo en que os veciños teñan os mellores servicios e para eso hai que gastar eses cartos. Les vou a falar no proceso de estabilización, señor Muras. Nosotros, por exemplo, para que vexa vostede que se traballa moito e moi duro dende as oficinas e dende o goberno, pasamos de unha precariedade laboral do 60, máis do 65% e vamos a acabar este ano con menos do 8%. De acordo? Gracias a vostedes, sí, o saben todos os traballadores precisamente. Sí, gracias. Non está no uso da palabra, por favor. E tal. Polo tanto, señor Muras, non está no uso da palabra. Polo tanto, os traballos se ven aí. Falan vostedes do tema dos servicios sociales. Bueno, pois este ano tamén acabaremos o ano con máis de 3.000 horas empleadas, máis das 2.000 e pico que tiñan antes, 3.000 encima. Pasaremos das 5.000 horas. Eso é traballo e esos son recursos que se invirten na veciñanza, nas persoas, nas plazas públicas, o SETA, moitas historias que se crearon para a xente. E todo iso ven aí, en traballos que se fan para as persoas. Se vostedes non queren, porque ven perfectamente, o decía a señora Rego e ten razón, ven perfectamente que son facturas facilmente demostrables, de veciños que fan traballos demostrables. Se vostedes non queren pagar, non digan que é que en abril van, non, digan, nosotros queremos afogar ao goberno no período medio de pago, que é o que pasa, e ao final, pois, será que en abril, pois, a xente diga, oye, pois, vou a traballar co Concello de Ortigueira ou non me interesa traballar. Pois iso é o que vai a suceder. Pero aquí agora non hai empresas nin de Alicante, nin de Gerona, nin de outros sitios. Son de aquí. Se vostedes se fixan nas facturas, son de aquí. De xente de aquí. De profesionais de aquí.
E iso que teñen que vostedes pensar, porque os que fouchedes empresarios no pasado ou no presente, seguramente si o que tiña que pagar esas facturas que vostedes emiten ou emitían, seguramente si lles deixan 8 meses sin pagar, pois igual tiñan tensións de tesorería, pode ser que sí, e se teñen traballadores a cargo non lles digo nada. Ao final, eu creo que, como decía o señor Xal, e é certo, cada un é responsable do que vota. E aquí o que ten que saber a veciñanza é que as facturas dos profesionais que fixeron traballos para o Concello, para beneficiar ao noso povo, ao noso Concello, as nosas parroquias, non van a poder cobrar ata abril porque non se quere votar, ni siquiera unha abstención. Eu xa non digo un voto favorable, pero sí a abstención de decir que eses traballos están feitos, porque están feitos. E sabe vostede que iso hai que pagalo, porque se nos levaran ao xuzgado como os traballos están efectivamente feitos, pois teñen toda a razón para poder cobrarlos. Por lo tanto, isto de votar non é máis que esa estrategia para afogar a un goberno que xa sabemos todos, que xa o dixeron vostedes, que está en minoría. Claro, non é outra cousa, pero se a xente o sabe, non temos que xogar a nada, somos todos maiores de edad para saber isto. Eu o que digo é que todas as facturas que teñen vostedes aí, salvo a SGAE e cousas tal, son xente do noso Concello. E cando nos vayamos hoxe daqui, pois teremos a conciencia pois tranquila ou non, dependendo de que tal. E vostede acaba de dicir, ata abril. Bueno, pois ese é o mensaxe que temos que mandar. E logo hai unha cuestión que tamén me gustaría tal, e que non dixen eu, sempre dice que dixen eu que o dos bolígrafos. Non o dixen eu. Foi un informe de auditoría interna da interventora. Por que dice que o digo eu? Eu non o dixen. O dixo ela entrecomillado. Por tanto, se me dice que o digo eu, non o digo eu. O dixo a interventora. Eu non sei se é política ou me favorece a min os martes, miércoles e venres e o resto da semana a vostedes, porque a veces lles gusta o informe da interventora, a veces non. Depende. Entón, bueno, nese momento o dixo a interventora, non o dixen eu, para nada. Bien, eso queda máis que meridianamente claro, son facturas que están aí, que se fixeron e que están perfectamente e teñen o aval da intervención con un informe favorable, polo tanto, cada un é dono de facer o que crea convinte neste caso. Vamos a pasar a votación. Votos a favor? Perdón, sí? Perdón, ten a palabra. Digo que eu solicitei que se deixara o punto sobre a mesa e penso que hai que votar eso antes de votar o punto. Vamos a votar deixar o punto en rima da mesa. Votos a favor de deixar o punto? Votos en contra? 5. Quedaría sobre a mesa. Queda sobre a mesa. Vamos non pasamos ao seguinte punto, que sería tal, como non pasou, pois pasamos ao cuarto punto. Pasamos ao cuarto punto, que sería o expediente 2339/2024, ditamen moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre taxazo municipal xestión de residuos. Vou a dar paso á lectura desta moción. O Goberno de España está a asfixiar aos concellos con continuas medidas que gravan a xeración e xestión de residuos ao beiro da Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos e solos contaminados para a economía circular. A subida no recibo da recollida de residuos e o resultado da toma de decisións unilaterais do Goberno central como o imposto estatal sobre vertidos e valoración, a orde ministerial que elimina a retribución que recibía de Sogama pola planta termoeléctrica de Cerceda, ou o imposto estatal de produción de enerxía que supuxeron un sobrecusto no último ano de 39 euros tonelada. Estas medidas, ademais, non se sustentan, como di o Goberno central, no cumplimento da Directiva Europea 2018/851 de residuos, pois non obriga a establecer taxas nin impostos do lixo específicos. De feito, hai 18 Estados membros da Unión Europea que non están a aplicar os impostos ao vertido e valoración, ben porque entenden que non responde aos obxectivos previstos, ben porque solicitaron moratorias. Así, o afán impositivo e recadador do Goberno central está a poñer en serio risco as contas dos concellos, dos cidadáns e dos propios xestores de residuos, como a empresa pública Sogama. A isto engadirlle
que a partir do 10 de abril do ano 25 unha nova taxa diferenciada, específica e non deficitaria que os concellos se verán obrigados a establecer para gravar os servicios de xestión de residuos baseándose no volumen da xeración de lixo. Mentres o Executivo Central non propón ningunha alternativa para aliviar os custos aos concellos que supoñen novos impostos, a Xunta xa adotou medidas para suavizar este impacto. Por todo o exposto, este Grupo Municipal do Concello de Ortigueira propón ao Concello Pleno a adopción das seguintes medidas ou acordos. Solicitarlle ao Goberno de España, primeiro, respetar a autonomía municipal e recoñecer a liberdade dos concellos para establecer os seus propios tributos, permitindo que as entidades locais poidan aliviar a carga fiscal dos seus cidadáns. Que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos. Terceiro, realizar un estudio do impacto pormenorizado que permita definir o custo por servicio. Cuarto, contribuir a sufragar as campañas de comunicación dos concellos dirixidas a incentivar a concienciación cidadá de compromiso coa separación de residuos e a reciclaxe para a consecución dos obxectivos comunitarios en materia de residuos. Solicitarlle á Xunta de Galicia, primeiro, unha vez que o Goberno Central atenda estas peticións, demandar a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista para este ano 25. Ábrese o turno de palabra, ten a palabra a señora Rego. Bueno, eu estou a favor de que as administracións públicas non poden asfixiar os concellos con máis tasas. E creo que tamén se hai que solicitar ás demais administracións públicas que doten de mecanismos para a axuda á reducción dos residuos e incentivar e concienciar a cidadanía para a hora de reciclar. Non con máis impostos tampouco vamos a conseguir máis reducción de residuos nin reciclar máis. Entonces, eu creo que hai que unirse todos para que non se aplique dita suba. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Marco Xala. Grazas, señor alcalde. Primeiro de todo, vou ser honesto con vostedes. E é que esta moción do PP de Ortigueira sorpréndeme. Pero para mal, evidentemente. Eu, cando lín esta moción, é desas cousas, non? Que pensas, é un borrador, é unha broma, ou é que agora o Partido Popular de Ortigueira quere cambiarlle o nome ao noso concello. Esta é a súa moción. Esta. PP de Galicia e debaixo pon por todo o exposto o Grupo Municipal do PP do Concello de XXXX presenta a seguinte moción. O seu texto presenta literalmente iso. É o que aparece nos documentos. Eu, vale, vou aceptar, acepto-yo, porque penso que é un tema serio e importante. Tamén supoño que o PP interpretou a miña crítica do último pleno de non ter mocións importantes para Ortigueira como un reto persoal para levar mocións modelo, pero sen corrixir nin unha coma do que lle mandan de Santiago. Ben mandadiños. Bravo, gran traballo, seguimos. E non, para o BNG isto non é unha cuestión menor, nin a que se quite valor e importancia. Estamos a falar dunha suba que afecta os orzamentos municipais e a veciñanza. Algo que para o PP, algo que para o BNG sempre foi unha prioridade. Por iso, xa en xullo deste ano, presentamos aquí unha moción sobre este tema. E agora chega o PP. Tarde, mal, arrastro e cun burdo copia e pega. A dicirnos que tamén lles preocupa este tema. Sabes que lles digo? Benvidos. Benvidos a presentar estas mocións contra a Sogama, contra os incrementos destas taxas. Pero a próxima vez, polo menos disimulen un pouquiño, poñendo interese real e preocupación no asunto, corrixindo, polo menos, o nome do noso concello
e respetando o noso nome, e non poñendo simplemente XXXXXXX. E agora imos ao fondo do asunto, porque a suba do canon de Sogama non é unha casualidade, nin unha imposición máxica do goberno central, como queren facer ver. É o resultado dun modelo de xestión de residuos centralizado, caro e antiecolóxico, impulsado pola Xunta de Galiza do Partido Popular desde hai anos. Un modelo que aposta por incinerar e verter residuos en lugar de reciclar ou compostar e que fai auga por todos lados. Agora o PP di que quere pasar esta suba, parar esta suba. Home, como non o vai querer? Claro que a queren parar, pero esquecen dicirnos que foron eles mesmos que empuxeron a máquina en marcha. O que agora lle piden a Sogama é que resolva un problema que crearon eles mesmos, o Partido Popular da Xunta de Galiza. Pero, como sempre, a factura pasarán os concellos, que a súa vez ya pasarán as familias de Ortigueira. E aínda queren que lle demos as grazas. Home, non. Non. Pero para facelo aínda máis gracioso ou máis triste, depende de como se mire, o PP acusa o goberno central de ser culpável único da suba porque aprobou impostos ambientais que penalizan a incineración. E claro, en vez de adaptarse a un modelo máis sustentável, o que fixeron, sabedes que foi? Saben o que foi? Seguir ampliando o Sogama, asinando contratos millonarios e deixando unha débeda que agora hai que pagar. É como se un pirómano se queixase de que lle suben o prezo do extintor. Pois vostedes igual, sodes uns incendiarios da política. Pero aquí estamos en Ortigueira, non no Parlamento galego. Así que preguntareille a vostedes, ao Partido Popular local, cales son as súas propostas concretas para o noso concello. Por que esta moción non di nada sobre como esta suba afecta realmente os nosos orzamentos ou as nosas familias? É unha denuncia xeralista o que traen hoxe, chea de boas intencións, pero sen unha soa solución práctica. Moita foto e pouco traballo. E nós, desde o BNG, non só denunciamos as subas abusivas e a falta de planificación, senón que tamén propoñamos solucións claras. Apostamos por un modelo de xestión descentralizado que reduza a dependencia de Sogama e que priorice a compostaxe de proximidade, a recollida separada de biorresiduos e a reciclaxe. Tamén exiximos que a Xunta destine a totalidade da recadación do imposto de residuos para apoiar os concellos e facilitar esta transición. Ademais, defendemos a cooperación entre administracións para impulsar sistemas de xestión mancomunada máis eficientes e menos custosas, especialmente nos municipios máis pequenos. Estas son propostas concretas, traballadas e pensadas para mellorar a vida da nosa veciñanza. E hoxe aquí temos os dous modelos para Ortigueira. O modelo de Concello BNG, que defende que Ortigueira merece un modelo de xestión de residuos baseado na recollida separada, na compostaxe de proximidade e na reciclaxe. E outro, o modelo para Ortigueira, que é o modelo do PP, que presenta propostas pouco serias e aínda menos adaptadas á nosa realidade. E aí temos a moción que pone Concello de XXXXXXX. E, como sempre, o BNG estará á altura, presentando alternativas que realmente melloren a vida da nosa veciñanza. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xial. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias. Bueno, eu tamén o primeiro que lles pediría é que se molesten alo menos en completar as súas mocións. Mandanlle de Santiago e a presentan tal cual. Eu tamén lles iba a preguntar si agora, dende hoxe en adiante, eran vostedes o grupo municipal do PP do Concello de XXXXX. Pero, bueno, afondando no asunto, en primeiro lugar, antes de votar nada, eu penso que habería que saber exactamente cal é o custo que vai a supoñer en Ortigueira esta taxa. Cal é o custo real do servicio e cal sería ese posible incremento para cada veciño. Porque ese dato non o temos, non sei se non lo van a dar despois. En segundo lugar, creo que hai que empezar a concienciarse de que a xeneración de residuos supón un custo para todos. Para veciños, para empresas, para administracións públicas e tamén, por suposto, para o entorno e para o medio ambiente.
En terceiro lugar, tamén como Administración Pública Municipal, debemos concienciar a xente da necesidade non só do reciclaxe, sino tamén da reducción de xeneración de residuos o máximo posible. Isto se fai, efectivamente, pois, con campañas de concienciación ou con educación a través dos centros escolares, por exemplo, non? Sabemos cal pode ser o imposto que habería que repercutir en cada veciño de Ortigueira? Temos esa cifra porque hai concellos, por exemplo, que están pensando en rebaixas no IBI, por exemplo, para compensar a subida desta taxa. Aquí, pois, a mellor se podería estudiar algo similar. Eu penso que máis que mocións xenéricas que só serven para a loita de PP contra PSOE ou viceversa, pois habería que plantexarse seriamente este tema e ver como e de que maneira vai a repercutir nos veciños e como podemos nos aliviar esa subida. E, sobre todo, como podemos reducir esa xeración de residuos para pagar o mínimo posible, porque eu entendo que a larga, non sei se será no 2025, no 26 ou no 30, pero estos impostos polos residuos, ao final van a chegar, van a ser unha realidade, non? Entón, penso que o importante é empezar a reducir esa xeneración de residuos. Penso que nesto é no que hai que traballar, porque ao final, botar as culpas aos demais e facer de todo unha loita entre partidos, ao final, dende logo, os veciños de Ortigueira non nos vai axudar en absolutamente nada. Gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Nada, simplemente estou de acordo co que comentaron os meus compañeros de corporación, e nós o que temos que mirar é para a casa, e o tema de mocións políticas de tipo botar a culpa si é o PSOE de Madrid ou de Galicia ou de Ortigueira ou quen sea, creo que nos aporta moi pouquiño. Temos que mirar como podemos mellorar nosotros, cada un ten as súas competencias, facer as nosas propostas, beneficiar os veciños, como xa se fixa aquí no Concello, rebaixándolles os seus recibos, o resto queda moi ben. Igual a nivel de partido poden sumar moitos puntos o que lle interese, pero realmente o veciño eso non lle vale para nada. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Ana Cartelli. Moitas gracias. Eu simplemente comentar que o que se trae aquí é solicitarlle ao Goberno de España o abeiro da lei estatal. Por eso yo decimos ao Goberno de Estado. Si fora a lei da Xunta, pois yo diríamos a Xunta, pero non. É a lei estatal de residuos e solos contaminados para unha economía circular. Por eso, a nosa proposta vai a que ese Goberno de España, de PSOE e de moitas máis partidos que están ali con eles, incluído o BNG, por certo, non dice vostede nada da AP9, daquelas cousas non que iban a traernos para aquí e tal, e aqueles votos e tal e cual. Sin embargo, deso non comentamos moita cousa. Bien. O que pedimos é respetar primeiro a autonomía municipal e recoñecer a liberdade dos concellos para establecer os seus propios tributos, permitindo ás entidades locais que poidan aliviar así a carga fiscal dos cidadáns, que nesta lei non se fai. Segundo, que dé a marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade do tratamento de residuos, porque iso é o que lles vai a encarecer aos veciños eses impostos. Por lo tanto, sí que lle afecta a Ortigueira, por suposto que lle afecta, e moito, e en canto as oficinas municipais están vendo isto, pero lle podo dicir a mancomunidade de Abegondo, que son 7 concellos, máis ou menos de media 100 e pico euros, en eses concellos. Solo en eses, a cada un deles. E están mancomunados son PSOE, Bloque, PP, hainos de todos os colores. E están todos, por certo, en contra desta lei. Por algo será tamén a cuestión, non? O sea que eu creo que non leeron ben o que é esta lei. Realizar o terceiro un estudio, e aí lle dou a razón a señora Franco, pormenorizado, e ben aquí recollido, que permita definir ben o custo por servicio. E despois, que tamén creo que o dixo a señora Franco, e tamén é certo e tamén ben recollido, contribuir a sufragar campañas, porque a partir de agora se nos vai a premiar canto mellor reciclemos, e iso é unha cuestión cidadá de todos nós. Pero claro, o que temos que facer é intentar facelo dunha forma ou con moratorias e que nos permitan chegar a unhas cousas aceptables, non? E unha vez de que isto se consiga,
O que decimos é que hai que solicitar que Sogama paralice estes 39 de media que dice a norma que nos vai a subir por cada tonelada a maiores que mandemos a Sogama, pois automáticamente que a paralicen. Iso é o que pedimos nesta moción. E é unha moción que lle afecta a todos e cada unha das persoas que vivimos en España, en Galicia e en Ortigueira, a todos, porque é unha lei estatal que afecta a Valencia e afecta a Ortigueira, ou a Coruña, ou calquer outro concello. Por lo tanto, eu creo que é bastante importante como para non tomar isto de broma e decidir que o Goberno de España dé marcha atrás en isto. Que o pode facer? Está na súa man. E aí, os que son socios deste goberno, pois automáticamente pode decir, oiga, pois isto non está sendo adecuado para os veciños e as veciñas do noso país. Si máis, vamos a votar esta moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Prospera a moción. Moitas gracias a todos e a todas. Pasamos logo ao expediente ao punto número 5, expediente número 2338/24. Ditame moción do Grupo Municipal Primeira Ortigueira interesado na redacción dun plan estratégico de subvencións. Ten a palabra a voceira de Primeira Ortigueira para que dé a lectura a devandita moción que foi ditaminada favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 do 11 do ano 24. Cando queira. Moitas gracias. No pleno de setembro de 2020 aprobábase a Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Ortigueira sin ningún voto en contra. Esta ordenanza establece as bases reguladoras xerais do procedemento de concesión de subvencións do Concello de Ortigueira nos seguintes ámbitos: fomento da cultura, da educación e do deporte, participación cidadá e asociacionismo veciñal, benestar social, igualdade, promoción económica e emprego, urbanismo e medio ambiente e calquer outro ámbito que complementa a actividade municipal sempre que estea dentro das súas competencias e sexa de interese público. Dende a súa aprobación no ano 2020 non se fixo ningunha convocatoria para a concesión de subvencións ás entidades que poidan ser beneficiarias das mesmas. As asociacións municipais, tanto veciñais como culturais, deportivas ou de calquera outra índole, están a facer unha labor de revitalización do noso concello e cada unha das parroquias nas que actúan que debe ser apoiada e respaldada polo concello no ámbito desta ordenanza. A aplicación desta ordenanza e a creación das bases reguladoras para acceder ás subvencións dará oportunidade a todas as asociacións do Concello a poder acceder a estas axudas ás que agora mesmo non poden optar. Por todo isto, solicitamos ao Pleno os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno Municipal a redacción dun plan estratégico de subvencións no que se concreten os obxectivos e efectos que se pretenden coa súa aplicación, o prazo necesario para a súa execución, os custos previsibles e as fontes de financiamento. Segundo, instar ao Goberno Municipal a dotar a partida presupuestaria necesaria para a concesión das subvencións. E terceiro, instar ao Goberno Municipal a convocatoria pública de subvencións conforme a Ordenanza Xeral de Subvencións do Concello de Ortigueira. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra a señora Rego. Sí, bueno, coincidimos en toda a moción. Sí que é certo que sí que se vai facer e estáse valorando cal é a consignación presupuestaria que se vai dar para todas este tipo de subvencións. Sí que é un tema que está paralizado debido á estabilización que se está a facer, porque non todos os técnicos están a disposición para facer e por iso relintízase moito o que é o seu traballo, pero sí que contamos e esperamos en facer PACs tipo Diputación para facer así a convocatoria das subvencións. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Xa dirá vostede que tiña que ver a P9 no pleno sobre o tema de Sogama, pero, bueno, xa que o di, teño dereito a responder. Creo que o BNG con Néstor Rego conseguiu moito máis que o PP cando estivo gobernando no Estado e na Xunta de Galiza. Dígame vostede se conseguiu a reducción ou a rebaixa do custe da P9 o PP desde que a temos, ou dígame vostede quen prolongou a concesión á P9. Creo que foi o señor Aznar, que é do seu partido, e tamén gobernaba o PP
na Xunta de Galiza. Entón, a AP9, xa que é gratuita, tamén podría batallar vostede e o seu partido desde aquí, desde Galiza e desde o Parlamento do Estado Español para conseguila. O único partido que o está facendo actualmente é o BNG. E quero recordarlle que de 350 deputados que temos ali, só temos un. E facemos moito máis traballo común que vostedes cos 20 e pico ou casi 30 que poden ter ali. Igual que no Parlamento do Estado galego, que nós só temos 25, vostedes teñen a maioría absoluta, pero os nosos deputados traballan bastante máis que os seus. E agora volvemos á moción, que é o tema que nos toca realmente. Se quere falar de política galega ou estatal, é mellor falar fora do pleno e non aburrimos aquí os demais compañeros e compañeras da corporación. Volvendo á moción de Primeiro Ortigueira, recoñecemos e apoiamos a boa intención da moción do partido, porque as subvencións ás nosas asociacións locais son unha cuestión necesaria e demandada por elas desde fai varios anos. Tamén me gustaría facer un recordatorio. O goberno municipal é un pouco como ese amigo que di imos facer deporte a partir de mañá e quédase mañá e acabouse. Moita palabra, pero pouco compromiso. Señor Franco, isto vai para vostede. Recorda cando vostede me dixo que o BNG estaba depositando moita confianza no goberno para redactar as bases das axudas escolares? Lembra? Tamén da moción cando presentei a moción sobre as autocaravanas, que dixo, deposita vostede, señor Xal, demasiada confianza neste goberno tal e cual. Recorda, non? Ben, un pouco de razón non lle faltaba. Pois tiveron, por exemplo, nas axudas escolares 4 meses de marxe e agora, 6 meses despois, que temos? A nada, máis absoluta. Pois seguimos sen saber nada das axudas escolares. E iso que no pleno anterior nos dixeron que estaban a punto de sair. Aquí seguimos, se cumprir o en 15 días o tedes. O 15 días ou en 15 días de sempre. E pasan 15 días, e pasan outros 15 días, e pasan outros 15 días. Habrá algún momento, como conto do lobo, que en algún momento, despois deses 15 días, aparecerá. Claro, cando se trata de promesas, todo o mundo é optimista, pero a realidade deste goberno é a que é. Pero vostede xoga con vantaxe. Parece que xa hai unha ordenanza xa redactada. Desexolle sorte nesta moción e que o goberno municipal cumpra co seu deber. Agora ben, tamén cando vemos esta moción que recoñecemos que tenta dar visibilidade a un tema importante, pero tamén vemos que falta concreción. Propoñen a redacción dun plan estratégico de subvencións e a asignación dun orzamento, pero, como ben sabemos, o goberno municipal non ten moito historial en facer realidade as propostas cando non hai presión externa. A moción está ben en teoría, pero se non se desenvolve cunha planificación orzamentaria clara e uns prazos reais non servirá de nada. E aí temos todas as mocións que se aprobaron do BNG. Nas mocións instamos o goberno municipal, pero a cuestión é se este goberno será capaz de poñer en marcha algo que xa no seu día o BNG solicitou e que segue sen materializarse. Pois fai un ano, no pleno de novembro de 2023, xa preguntamos sobre os convenios e as subvencións e a resposta foi a de sempre. Escurrir o bulto e a ver se se olvidan do tema e non volven preguntar nin dan a brasa con isto. Pero desde o BNG non só criticamos a falta de acción, senón que tamén propoñemos solucións reais e concretas, como o levamos feito desde que estamos aquí, e deixámolas para que as recollan, se queren. Unha planificación orzamentaria clara, cun orzamento detallado e destinado a áreas concretas como a cultura, o deporte e as axudas sociais, que as asociacións poidan acceder de forma efectiva, equitativa e xusta. Propoñer un sistema de subvención máis accesível, especialmente para aquelas que son máis pequenas e as que traballan nas parroquias, onde as axudas moitas veces non chegan, e fixar uns prazos reais e cumprir compromisos, porque non podemos seguir cun goberno que anuncia plans sen que se materialicen. Necesitamos que se poñan en marcha iniciativas como as axudas escolares ou o espazo para autocaravanas. As axudas xa deberían estar entregadas e as bases para os aparcamentos de autocaravanas teño esperanza, xa debían de estar polo menos en redacción. Non podemos seguir permitindo que todo quede nas boas intencións. Non podemos seguir agardando que mañá sexa o día en que as accións se materializan. O goberno municipal leva tempo demostrando que a súa inacción é o principal obstáculo para que as propostas realmente cheguen á veciñanza de Ortigueira. E aquí estamos nós, dicindo que é hora de facer as cousas de verdade. Non de prometer,
non de esperar, de facer. E se non se fan, imos ter que plantexarnos, como sempre, se o Goberno realmente está á altura do que necesita este Concello. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Falo agora ou falo ao final? Señor Muras. Si non, estamos de acordo. Estamos de acordo con moción. Ten a palabra a señora... Eu simplemente dicir que as axudas foron aprobadas onte, señor Xal. Quere defender o punto? Moitas gracias. Pois vamos ter un fío de esperanza, porque si as axudas para os escolares saíron onte, despois de ano e pico, pois a ver si as subvencións para as asociacións pois salen antes do 2027. Vamos a confiar neso. Bueno, parece que estamos todos de acordo, co cual tampouco quero estenderme moito nesto. O que sí que pedimos é que, tal e como se están agora mesmo dando as axudas ás asociacións, pois non lles gusta, pero agora mesmo o que están facendo é dar esas axudas, como decimos, a dedo. E ademais están condenando as asociacións agraciadas, digamos, con esas subvencións encubertas a cobrar tarde e mal, como vimos na modificación orzamentaria de antes, non? Por iso, nós o que pedimos é pois un pouco de orden, en tanto desorden. Pedimos unhas normas que sean xustas e que sexan equitativas para todos. Pedimos unhas bases ás que todas as asociacións se poidan presentar e que poidan concorrer en igualdade de condicións. Que a axuda do Concello non dependa, como está sendo ata agora, de ter que ir a pedir o favor ao señor Calvín, que é o que está acontecendo, e que esa adxudicación pois sexa pública, transparente e accesible para todos. Cando se aprobou esta ordenanza de subvencións, eu recordo que tanto o señor Calvín como a señora Rego exixían, nese mesmo pleno no que se aprobou a ordenanza, exixían facer ese plan estratégico de subvencións, que ademais ven recollido na propia ordenanza para poder sacar as bases. Entonces, bueno, pues levan 18 meses, eu xa sei que é moi fácil atopar excusas, se non é os traballadores, pois son, bueno, sempre temos a quen botarlle a culpa de que non se fan as cousas, non? Pero, bueno, a realidade é que levan 18 meses gobernando e a realidade é que non hai absolutamente nada de nada en canto a este tema. Xa vai sendo hora de que faigan algo do que pedían que se fixera cando estaban na oposición. Facer este plan estratégico e sacar as bases para as subvencións beneficiará a todos, beneficiará as asociacións porque elas poderán acceder ás axudas sin ter que deber favores e, ademais, pois poderán cobrar en tempo e forma e, ademais, beneficiará aos veciños porque estas asociacións, en moitos casos, son as que fan actividades na ortigueira máis rural, nas parroquias, son as que están dinamizando elas mesmas cada unha das parroquias. Non debemos esquecer, ademais, que cada día teñen máis difícil continuar con esas actividades porque, por desgracia, cada vez somos menos veciños e, en consecuencia, pois cada vez teñen menos oportunidade de ter socios e ter aportacións. Por iso, debemos facilitarlle o máximo posible o seu traballo mediante unhas bases ás que poidan acudir todas elas dunha forma, como decía, xusta e transparente. Vostedes saben, como a nós, que as asociacións o están demandando dende hai tempo. Eu recordo, cando se falaba deste tema das asociacións e de outras moitas cousas, a señora Rego lle gustaba moito mirarse no Concello de Cedeira. Supoño que lle seguirá gustando, non? Pois, nova do 5 de novembro, o Concello de Cedeira vén de sufragar convenios nominativos con 13 asociacións da localidade por 158.000 euros, que se suman aos 120.000 euros repartidos por concorrencia competitiva a entidades socioculturais e clubes deportivos e aos 4.000 que se distribuirán polo mesmo sistema entre as comisións de festas. A vostede daquela sempre decía que lle daba moita envexa o Concello de Cedeira, a min sígueme dando moita envexa o Concello de Cedeira porque aquí se está facendo dunha forma totalmente contraria. Non podemos seguir coas subvencións encubertas e vai sendo hora de dotar esa partida presupuestaria e sacar unha convocatoria pública, transparente, xusta e aberta para todas as asociacións do noso Concello. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Nosotros
o que vemos que o que se di realmente, pois logo non é a realidade, non? Se vostede estuvera tan preocupada, pois fai un momento pois houbera votado favorablemente a que cobraran pois esa xente que vai a esas asociacións a facer cousas e comisións de festas e estas historias, o sea que o que se dice por un lado non se fai polo outro, pero bueno, o fondo do asunto si é certo e como lles vamos a entregar o tema do borrador de presupostos, pois aí vamos a poder poñer, pois como dice vostede, de Cedeira ou de outros sitios onde si gardan pois uns cartos para todas as asociacións culturais ou deportivas, etcétera, que dinamizan os nosos concellos. Pois aí van poder vostedes facer todo isto e ver se se pode facer o tema de nominativos, se o señor Muras está de acordo, porque a mí me decía, cando eu era presidente do fútbol, de que eso non se podía facer. Bueno, a ver a que consenso se chega en ese capítulo e en ese apartado. O certo é verdad é que as asociacións culturais, deportivas, etcétera, dinamizan o noso concello. Ata o de agora, a naide se lle deu a dedo, señora Franco, vostede sempre lle gusta comentar cousas que a mellor son de tempos pretéritos. De tempos pretéritos, onde sí, fai un momento, pois, xa estuvemos aquí noutras cuestións parecidas, e sí pode ser que en tempos pretéritos eso pasara, aquí non. Aquí toda a xente que ven se lle atende e se lle fai da mesma maneira o trato, e o poden decir todas e cada unha das asociacións culturais, deportivas e comisións de festas que nos visitan, que, como vostede entende, son moitas. Temos 22 parroquias, por tanto, vin moita xente, e todas teñen as mesmas inquedanzas, queren o mellor para a súa parroquia, queren dinamizar culturalmente a súa parroquia, e lle podo garantizar que están encantados con todas as actividades que se fan. E máis, demandan máis aínda. E lle podo garantizar que temos, como ben ve vostede, un elenco bastante importante de actividades culturais, sociais, deportivas, etcétera, etcétera. Ortigueira, en ese sentido, non lle ten envexa nin a Cedeira nin a ningún outro lugar. Eu creo que os que vivimos en Ortigueira estamos contentos coa dinamización cultural que ten as nosas asociacións. Pola miña parte, a proposta do primeiro Ortigueira nos parece ben, e como en breves teremos ese borrador de presupostos, poderemos ver aí logo si vamos de las musas al teatro, si al final llegamos a consenso, si lo que dicen ustedes al final pues é correcto. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Perdón? Unanimidade. Prospera logo o punto e pasamos logo ao punto número 6, expediente 2337/2024. Ditamen, moción do concelleiro Marco Xalorizales, integrante do grupo mixto, relativa á situación do idioma propio de Galicia e a adopción de medidas para a súa normalización. Ten a palabra o señor Marco Xalorizales para que dé a lectura de bandita moción que foi sometida á Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21/11/24 sin que obtivese ditame. Abstencións de todos os grupos municipais. Cando queira, señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Exposición de motivos. Os recentes datos feitos públicos polo Instituto Galego de Estatística sobre o coñecemento e uso do idioma galego constatan a situación crítica que está a atravesar a nosa lingua. Esta situación, que podemos cualificar de emerxencia, é a consecuencia dunha política lingüística discriminatoria e excluinte aplicada nos últimos 15 anos de goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza. Neste período, prohibiuse a impartición en galego de varias materias no sistema educativo, caso único en Europa. Eliminouse prácticamente o acceso das crianzas á lectoescritura en galego na rede de escolas infantís. Mudouse a Lei de Función Pública para que o funcionariado non teña por que ter coñecemento galego para atender as persoas, ou desapareceu a oferta de programación infantil ampla e actualizada na TVG, entre outras moitas medidas contra o galego na administración, na xustiza, no audiovisual e nos medios de comunicación ou nas actividades comerciais e económicas. As consecuencias están á vista. O galego non só descende bruscamente no uso habitual,
perdendo a súa condición de lingua máis falada na Galiza, senón que mesmo se descoñece nas franxas de idade máis novas. O 32,4% das nenas e dos nenos entre 5 e 14 anos non son quen de se expresar en galego. Poden entendelo, mas non falalo aínda que queiran, porque non o dominan. Este é o resultado práctico desas políticas. Así, o Consello de Europa ou a propia ONU teñen dirixido advertencias á Xunta de Galiza para mudar a actitude sobre o galego. Consideramos, por suposto, que esta situación do noso idioma é reversible. O galego ten futuro, seu compromiso coa normalización do noso idioma é real e asumido por toda a sociedade, comezando polas institucións galegas. O futuro do galego depende da nosa vontade colectiva como galegos e galegas. É por todo o exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. 1. Reafirmarnos na defensa da lingua galega, patrimonio colectivo incalculável valor e no seu dereito inalienável a ser coñecida e usada pola poboación en calquera circunstancia e lugar, sen discriminación de ningún tipo. 2. O Concello revisará a súa actuación en materia lingüística e a adaptará ao previsto legalmente, tendo en conta a súa condición de lingua propia de Galiza, recollido no Estatuto de Autonomía no artigo 5º, e o establecido nos preceptos aprobados por unanimidade das forzas políticas, Lei de Normalización Lingüística de 1983 e Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega de 2004. E punto 3. O Pleno do Concello acorda adherirse á plataforma Queremos Galego, entidade social ampla, conformada por colectivos de diferentes ámbitos e por persoas a título individual, que nace da vontade de articular unha ampla resposta popular a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación, e de progresiva normalización naqueles espazos onde o idioma de noso non goza aínda da presenza desexada. En coherencia con esa decisión, o Concello apoiará activamente as iniciativas sociais promovidas desde esta plataforma. E 4. Trasladar este acordo plenario ao Parlamento de Galiza, a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude e a plataforma Queremos Galego. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Rego Martín. Bueno, señor Xal, se antes falou usted da AP9, eu teño que dicir que revise o decreto 1240 de 2024, que aí están as bases reguladoras das axudas escolares. Vostedes sí que fixo mención antes que había que traer mocións que foran de intereses para a veciñanza. Non quero dicir que esta non sea de interés para a veciñanza. Primeiro Ortigueira dixo noutros plenos que tamén se iba a abster porque consideraba que non eran importantes. Pois eu, que son dun partido independiente, creo que todo é importante. De algo aprendimos tamén do señor Muras é que as mocións son as declaracións de intencións. Pero, bueno, escrito queda. Temos a sorte de vivir en Galicia e de ter 2 idiomas oficiales. E baixo o meu punto de vista, creo que temos que ser libres de poder utilizar co que mellor nos sintamos. Non temos, no tempo no que estamos, non temos por que estar nin unha imposición de galego, nin unha imposición do castelán. Non podemos menospreciar un idioma nin o outro. Eu estou de acordo ca moción, pero estamos chegando a un límite de que sos nenos, e a mí pasoume na miña casa falamos galego e a miña filla fala castelán. Non lle vou impoñer a falar o galego, e eu falei sempre o galego. Eso cada un é libre de decidir con que se quere expresar. E eu creo que no ano 2025 temos que ter o suficientemente respeto para que a xente que queira falar en castelán, fale castelán, e que fale en galego, que fale en galego. Eu estou de acordo ca moción, pero creo que os 2 idiomas teñen que ter cabida en Galicia. E non hai máis preguntas, máis intervencións. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Franco.
Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, xa casi falou a señora Rego por min, porque xa dixo o que íbamos a facer. Bueno, estas mocións non é que non nos parezcan importantes, nunca dixemos tal. O que sí que dixemos é que se escapan do noso ámbito. O noso partido é un partido de ámbito municipal. Consideramos que as mocións que veñen ao pleno, pois estas mocións de partidos, pois superan ese ámbito municipal e, polo tanto, nós como partido acordamos xa no seu momento, xa hai moito tempo, que neste tipo de mocións, aínda que personalmente poidamos estar de acordo co que se di, como nos pasou en varias ocasións, pois nos vamos a abster porque pensamos que, pois eso, se escapan do ámbito municipal que é o que a nos corresponde. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Muras. Nós estamos de acordo ca moción. Eu creo que a moción, señor Rego, non cuestiona se queren falar galego ou castelán. Simplemente poñer en valor a lingua galega e despois cada un que fale o que quere falar, como se fala inglés. O que queira. Vamos. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Ana Cartelli. Muchas gracias. Coido que é unha sorte que podamos gozar de dúas lenguaxes. Temos que coidarlos por igual e que estos que nos sirvan ni de arma arrojadiza ni de frontera entre nós. Gracias. Moitas gracias, señor Marcoxal. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Señor Rego, pódeme dicir en que momento ou en que punto se fala de impoñer o galego a alguén? Non, nós recollemos na moción a imposición do galego ou do castelán sobre o galego ou do inglés sobre o castelán ou do alemán sobre os demais idiomas. En ningún momento. Pídolle que non saque de contexto esta moción. Esta moción vai no sentido de que temos que potenciar e normalizar o idioma galego. Non vai de cuestións de imposición nin de outro tipo. Eu teño a sorte de saber varios idiomas, porque tamén nacín fora e tiven a sorte de aprender, pois, por exemplo, o alemán. E na miña casa falábase alemán, falábase castelán e falábase galego. E tiven esa sorte de poder aprender os tres idiomas á vez. E os meus avós nunca me impuxeron o galego, nin me impuñían o castelán. Meus pais nunca me impuxeron nin o alemán, nin o castelán, nin o galego. Sempre tiven eu a decisión de falar o idioma que me petou. Eu empecé a falar galego porque os meus avós sí que me dicían que cando eles eran pequenos e cando eles eran novos sí que lles impoñían o castelán. E a min, os meus avós falábanme en castelán porque a eles lles impoñían o castelán e porque a eles lles prohibían falar o galego. E con comentarios do tipo de non le hables gallego al niño, non vaya a ser. Non vai a ser que? O galego é un idioma como pode ser o castelán, como pode ser o catalán, como pode ser o éuscaro, o portugués, o alemán, o inglés e os centos de idiomas que temos a sorte de ter neste planeta. Eu aquí, con esta moción, non veño a impoñer nada. Entón, o seu discurso é bastante extremista cando fala de impoñer. E o que dixo a señora portavoz do Partido Popular, aínda que pareza curioso, teño que darlle a razón. Vostede está utilizando a lingua como un arma arroxadiza. En ningún momento estamos presentando esta moción como un arma arroxadiza. Estamos falando de que entre todas e todos desta corporación, todos os partidos representantes aquí, porque todos temos votantes que falan galego e falan castelán. E supoño que todos que amemos un mínimo o noso idioma, queremos que este idioma se manteña no tempo e que todos o podamos falar libremente. E a min, ainda que estemos no 2024, sí que teño problemas moitas veces cando só me comunico en galego na Galiza. Eu podo ir a moitos sitios falando única e exclusivamente en galego e dime, ¿me puedes hablar en castellano? Pois yo el gallego lo entiendo, pero non lo hablo. Entón, que pasa? Que eu sí que me vexo con menos dereito e con problemas para comunicarme no meu propio idioma, no meu propio país, que é o galego e é Galiza. Eu se vou ao supermercado e digo Robaliza, dime, que iso? Que iso?
e teño que dicilo en castelán para que o entendan. E así con moitas cousas. Entón, señora Rego, aquí nos está impoñendo. Aquí o que se pretende é que podamos utilizar o galego con normalidade, que podamos ir á administración, que podamos ir a un xulgado, eu que son mestre que poida dar as miñas clases en galego e non que me impoñan, aí en educación están impoñendo un idioma sobre outro. Esa é a moción que presentamos aquí, que é para normalizar e dignificar e potenciar o uso do galego nas institucións públicas, na rúa e en todos lados. A min que despois que cada un elixa o idioma que queira para comunicarse, co que se sinta libre, cómodo e demais. A min iso é o de menos. O que non quero é que o galego se acabe dentro de 2 ou 3 xeneracións. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Bueno, eu discrepo un pouco con vostede. Eu tampouco creo que o idioma galego este, como dicía vostede, pois en tan malas condicións. Eu non o percibo, vaya, eu, como ben sabe vostede, igual que vostede, pois tamén nacín fora, e tamén me pasou un pouco o mesmo que a vostede, e en ningún caso me impuxeron nada e medrei pois falando galego, castelán e calquer idioma pois que nos permitira medrar, o inglés que era o habitual, o francés, ¿no? Pero o que sí me gustaría e coincido con vostede en que temos que cuidar o noso, por suposto que sí, claro que temos que cuidar o noso. Quen vai cuidar mellor que nosotros do noso idioma e do noso patrimonio? Por suposto. Pero eu creo que a Xunta de Galicia, a diferencia do que di vostede na moción, pois eu creo que está facendo unhas políticas en cuestión de idioma pois que son axeitadas. É dicir, o señor Román Rodríguez no seu momento e o señor José, agora, pois eu creo que están traballando dende a cultura e dende todos os ámbitos para que o galego sea o idioma pois prioritario na administración e o que cando veñen aquí a visitarnos pois utilizan todos os conselleiros, todos os directores xerais, polo menos polos cos que falo eu, non? En ningún caso me pasa, nin me pasou que eu fale en galego e en Galicia alguén me diga, oye, non entiendo el gallego siendo gallego, non? Outra cousa é que, ao mellor, pois, se estamos falando con xente que nos visita e que non son galegos, pois que teñan problemas para entendernos en galego. E aí, todos os galegos que somos xente amable e a nivel de receptores de visitantes moi acolledores, pois que eu creo que casi todo o mundo, por non dicir todo o mundo, cambia de rexistro e se fai entender no idioma que poida facerse comunicar coa persona que demanda algunha información ou que sea nese menester. Por tanto, eu creo que o idioma galego goza de boa saúde. Eu escoito nos institutos e nos nenos e nas nenas que falan galego e que falan castelán e que non hai ningún problema, nin hai ningún tipo de tal. O que lle dixo Robaliza e Lubina, pois ten que saber que o que non coñece o castelán. Robaliza é un vocablo de un pescado que pode decirse lubino robaliza porque viene del robalo, por lo tanto me imagino que sería un pescadero ou unha persona pues, que non tenía mucho conocimiento del idioma en castellano, porque podería entendelo facilmente, igual non coñecía o peixe ese, non? En concreto. Por lo tanto, eu creo que ten razón en que hai que cuidar o idioma propio de Galicia e que é un patrimonio que temos que salvagardar e que temos a obriga de transmitirlo ás xeracións que veñen por detrás. Igual que os seus avós, vostede decía, e os meus, pois lle transmitiron a vostede, e igual que a min, que en tempos pasados non se podía, ou sí que se podía, o que pasa que estaban perseguidos, pero se segueu perpetuando o idioma e chegou hasta nós, incluso nesas condicións tan negativas para o uso do galego, non? Como sabemos que foron naquelas malas épocas para todo e para iso tamén. Pero chegou aquí a nós, e agora nos toca a nós pois transmitirlle aos nosos fillos
e a xente para que o idioma galego se perpetúe no tempo. Polo tanto, o noso voto neste caso vai a ser abstención para que prospere o punto, e entendemos que sí que o idioma galego ten que cuidarse e é a nosa obriga facelo. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto. E logo pasamos ao número 7, expediente número 2336/2024, ditamen moción do concelleiro Marcos Xalo Orizales, integrante do Grupo Mixto, solicitando cubrir, adaptar e garantir a inclusividade nos parques infantís do Concello de Ortigueira. Ten a palabra o señor Marcos Xalo Orizales para que dé a lectura de bandita moción que foi ditaminada favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21/11 do ano 24. Cando queira, pode dar lectura. Moción solicitando cubrir, adaptar e garantir a inclusividade nos parques infantís do Concello de Ortigueira. Exposición de motivos. Os parques infantís representan espazos imprescindíveis para o lecer e o desenvolvemento integral das nosas crianzas. Non só favorecen a actividade física e o xogo ao aire libre, senón que son lugares de socialización e aprendizaxe en valores como a igualdade e o respecto. Porén, en Ortigueira, o uso destes espazos vese frecuentemente limitado polas condicións meteorolóxicas adversas, particularmente pola choiva, que, segundo os datos recollidos nos últimos anos, afecta ao noso concello unha media de 151 días ao ano. Esta realidade fai que moitas familias non poidan gozar destes espazos públicos durante boa parte do ano, o que incide negativamente no benestar das crianzas, que ven reducidas as súas posibilidades de xogo e socialización ao aire libre. Ademais, é importante salientar que non todos os parques infantís están adaptados para garantir a accesibilidade universal, o que exclúe a nenos e nenas con diversidade funcional, vulnerando o seu dereito a participar plenamente na vida comunitaria. O Concello de Ortigueira, como administración local, ten a responsabilidade de ofrecer espazos públicos de lecer accesíveis, seguros e inclusivos para todas as crianzas, independentemente das súas capacidades físicas, cognitivas ou sensoriais. Así o recolle o artigo 7 da Declaración dos Dereitos do Neno, que establece que o neno debe gozar plenamente de xogos e recreacións e as autoridades públicas esforzaránse por promover o goce deste dereito. Por tanto, dende o Bloque Nacionalista Galego consideramos urxente adoptar as medidas necesarias para 1. Elaborar un plan a curto prazo para cubrir os parques infantís para asegurar o seu uso ao longo de todo o ano, sen depender das condicións climatolóxicas. 2. Adaptar estes espazos para que sexan inclusivos e accesíveis, favorecendo a participación de todas as crianzas, sen exclusións, e garantindo que os xogos sexan inclusivos e integradores. Por todo o exposto, propoñemos ao Pleno Municipal a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, cubrición dos parques infantís municipais. Establecer un plan de actuación progresivo para dotar os parques infantís de cubertas que protexan as crianzas das inclemencias meteorolóxicas, comezando polos parques máis frecuentados ou demandados polas familias. Segundo, adaptación para a accesibilidade universal. Realizar un estudo técnico que identifique as carencias de accesibilidade nos parques infantís de Ortigueira, acometendo as melloras necesarias para asegurar que todas as crianzas poidan facer uso destes espazos en condicións de igualdade. Estas adaptacións deben incluir camiños accesíveis, xogos adaptados e a instalación de solos que faciliten a mobilidade. Terceiro, inclusividade dos xogos infantís. Fomentar a instalación de xogos inclusivos que permitan a participación de nenos e nenas con diversidade funcional, tanto física como a cognitiva. Estes xogos deben ser multisensoriais e facilitar a interacción de todas as crianzas, independentemente das súas capacidades, promovendo unha auténtica integración. E cuarto, dotación orzamentaria. Incluir nos orzamentos municipais unha partida específica destinada á cubrición e adaptación dos parques infantís de Ortigueira, garantindo que estas actuacións se desenvolvan nun prazo razoável e con criterio de accesibilidade e seguridade.
Con estas medidas, o Concello de Ortigueira situaríase á vanguarda en termos de accesibilidade e dereitos da infancia, mellorando a calidade de vida das familias do noso Concello e ofrecendo espazos públicos inclusivos que respondan ás necesidades de toda a veciñanza. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Rego. Eu estou totalmente a favor da moción que acaba de presentar o compañeiro. Sei que o concelleiro de Obras está a buscar a maneira da cubrición de ditos parques e tamén esa cubrición dependerá tamén da disponibilidade dos torreos en algúns deles, pero sí que estou a favor da moción en todo o seu contido. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias. Ben, nós tamén estamos totalmente de acordo con esta moción. Poder ter un parque infantil coberto é algo que o noso partido leva demandando dende hai moitos anos e incluso formaba parte do noso programa electoral. A día de hoxe, a realidade é que o estado dos parques infantís do Concello é bastante lamentable. Hai moitos xogos rotos que en algún caso incluso supoñen un auténtico perigo para os nenos. E no mellor dos casos, eses xogos están desaparecidos e sin reemplazo. Os parques están, ademais, sucios, entre outras cousas, con excrementos de animais de compañía que os donos deixan por ali tirados e olvidados. E non pedimos isto só para Ortigueiras. Pasante, por exemplo, que é a segunda parroquia en número de habitantes, ten un parque infantil que a realidade que dá pena velo. En Senra, levan moitos anos pedindo un pequeno parque infantil. Ali hai varios nenos pequenos e, de momento, esa solicitude está un pouco no olvido. En Ladrido, por exemplo, o parque que había ao lado da igrexa está totalmente abandonado, incluso é bastante perigoso para calquera que se acerque por ali. Non se trata só de cubrilos, posiblemente non sexa posible cubrirlos todos, pero sí que poderíamos ter ao mellor un parque infantil coberto e todos os demais coidados, con xogos seguros e coas mellores condicións hixiénico-sanitarias. Non se pode permitir que os donos dos animais de compañía leven os seus animais a calquera sitio. Débese prohibir que fagan as súas necesidades onde xogan os nenos. Débese sinalizar esa prohibición e castigar e multar aos infractores. Nós xa pedimos isto aquí neste pleno con este goberno, co goberno anterior, ás veces simplemente con poñer unha sinal, moitos deses donos levarán os cans a outro lado, ao mellor outros non, pero polo menos avisar desa prohibición, ao mellor provocará que algún non o faiga. A Xunta de Galicia, como nós dixemos aquí en varias ocasións, que trouxemos algunhas das novas neste tema, a Xunta de Galicia saca todos os anos subvencións para parques infantís, tanto para a cubrición deles como para a mellora, para as infraestructuras, etc. Seguramente se poderán aproveitar estes cartos, estas subvencións para o que é a inversión, que seguramente son moitos cartos para o presuposto do Concello, e sí que deberíamos aplicar unha partida presupostaria orzamentaria municipal para o mantemento dos mesmos, porque aquí, cada vez que se rompe un xogo, o xogo queda roto ou desaparece e non se volve a reemplazar. Entón, totalmente de acordo. Hai que cuidar dos nenos que ao final son o futuro de Ortigueira. Moitas gracias, señora Ana Franco. Ten a palabra o señor Muras. Sí, nós estamos de acordo con a moción. Sabemos que por toda Ortigueira se necesita facer este tipo de intervencións. O que si creemos importante é que se mire un presuposto global de actuacións en todo o Concello, en todas as parroquias, ali onde se poden poñer parques infantiles, e se faiga un reparto, porque un reparto coherente, porque este tipo de actuacións de parques supoñen presupostos bastante altos e, por pouco que se faiga, non se vai levar todo un parque. Co que costa un parque, o mellor podense facer 2 ou 3. E, por outra parte, os proxectos para facer estes parques tamén costan cartos. Logo hai que ter tamén esa partida prevista. Pero, estamos de acordo ca moción do compañeiro Marcos Xal e canto antes se pode facer, moito mellor. Muchas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Ana Carmen. Comentar nada acerca de esto. Gracias.
Gracias. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Bueno, escoitando o señor Mures, pois parece que isto é unha utopía, non? Que costa moitos cartos, pero realmente non o é. Xa o dixo tamén a señora Franco, hai axudas da Xunta de Galiza que axudan a levar a cabo estas obras. Temos un exemplo moi recente e moi cercano a nós, que é o Concello de Ribeira, que fixo unha intervención cunha cuberta téxtil que custou alrededor de 97.000 euros, financiada a través do Plan Único da Deputación da Coruña. Nos aquí en Ortigueira tamén temos acceso a eses cartos, o Plan Único da Deputación, o POS, etc. Pero ademais das axudas da Xunta e da Deputación, ainda siguen en vigor os fondos de Next Generation da Unión Europea, fondos que están dispoñíveis para proxectos públicos sustentáveis e inclusivos. Por lo tanto, creo que é unha proposta estudada, é unha proposta na que buscamos diferentes subvencións para cubrir esta obra e para poder realizarse nun tempo razoable. Non temos que esperar nin 2 anos, nin 3, nin 4. Pódese facer ao longo do ano que ven, se se quere, claro. Despois, só matizar unha cousa polo que dixo a señora Franco, que dixo non só en Ortigueira, na moción pon no Concello de Ortigueira. Dentro do Concello de Ortigueira están todas as parroquias, as 22 que están, non? Dentro do Concello de Ortigueira incluímos Espasante, incluímos Senra, San Adrián, Mega de Arriba, Mega de Abaixo, todas as parroquias que todas teñen os seus, bueno, algunha ten o seu parque infantil, e coincidimos tamén en que hai moitas persoas, moitas familias que se queixan do mal estado e dos problemas de mantemento que presentan moitos deses parques infantís, e nós preguntamos cantos días quedarían as crianzas sen poder utilizar os parques infantís por todo isto, polo mal mantemento, pola mala conservación ou porque atopan pois situacións bastante desagradables que fan que xa as familias desistan de levar as súas crianzas a eses parques infantís. Pouco máis que dicir, penso que quería rematar cunha reflexión que é a seguinte: o futuro deste Concello construíse coas decisións que tomamos hoxe. É decidir cubrir os parques infantís en Ortigueira e decidir apostar polas nosas crianzas, polas súas familias e por un futuro en Ortigueira. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Estamos totalmente de acordo. Nosotros leímos con atención a proposta. O concelleiro de obras xa tiña, como ben saben vostedes, no POS hai un parque infantil que xa está presupuestado para poder executar, e a vindeira semana pois virá o parque de fútbol, que o que tiñamos pois estaba en moi malas condicións, e fixo necesario pois mercar un que o vai a financiar e o financia a Consellería de Deportes. Por lo tanto, como ben decían vostedes en todas as intervencións, non? Claro, levamos 18 meses, e como vostedes saben, claro, 18 meses non son 18 anos, ni moito menos, nin 8 anos tampouco, nin 4, non? Entón, claro, temos un concello que necesita moitas cousas, xa o sabemos. Somos conscientes perfectamente, e somos conscientes de que a Xunta de Galicia dá cartos. O ano pasado nos deu para unha grada do fútbol, este ano para o corralito. Tamén estamos traballando no tema das pistas de pádel. En breve falaremos co presidente da demarcación de costas que virá aquí a Ortigueira e lle comentaremos a ver si podemos chegar aí a un acordo para poder facer estas instalacións. Quer dicir, todo isto se financia con cartos que nosotros cando os traemos ao extrajudicial de crédito vostedes nos dicen que non nos van a dar, non? Entón, que non nos van a dar non solamente iso, sino que unha vez de feitos as cousas, pois a xente que fai eses traballos pois non os van a poder cobrar. Por tanto, estamos completamente de acordo e faremos todo o posible para cubrir. Como dixo antes a señora Rego, tamén é certo que non en todos os sitios temos a titularidade dos terreos, polo tanto, en que quixéramos non poderíamos cubrir, que é o que nos pasaba coas pistas de pádel en demarcación de costas, non poderíamos cubrir, aínda que quixéramos eses parques, pero intentaremos ver en cales sí somos titulares dos terreos e sí podemos facer algún tipo de actuación neste sentido. O que estamos de acordo, señor Xal, é que as crianzas, como dice vostede, son o futuro do noso país de Ortigueira. Por tanto, todo o que faigamos como tema
antes do tema da bolsa de axudas para o material escolar e todo isto, que xa tarde, pero están aí, e así as cousas van salindo e ao final pois vamos tendo recursos económicos e non económicos, sino tamén de infraestructuras que van a ir chegando a Ortigueira, de feito xa o están facendo, para mellorar ao final a vida desas crianzas, como dice vostede, das súas familias e de todos nós. Por lo tanto, estamos a favor completamente da moción que vostede trae hoxe aquí a este pleno. Votos a favor desta moción? Unanimidade. Unanimidade, prospera o punto. Moitas gracias a todos. Pasamos logo ao punto número 8, expediente 2345/2024, ditame moción do concelleiro Marcos Xal Orizales, integrante do Grupo Mixto, relativa á reivindicación do día 25 de novembro. Ten a palabra o señor Marcos Xal Orizales para que dé a lectura á devandita moción que foi ditaminada favorablemente pola Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 21 do 11 do ano 24. Cando queira. Moción do BNG relativa á reivindicación do día 25 de novembro e a necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención á violencia machista. Exposición de motivos. A violencia machista é o problema máis importante que afecta a vida das mulleres na nosa sociedade. Unha violencia que, male os intentos de negala ou homologala a calquera violencia que impulsan as posicións retrógradas da dereita e da extrema dereita, é consecuencia dun sistema de dominación social contra as mulleres, o patriarcado. Fronte a efemérides e datas sinaladas que se converten en rituais e baileiras de contido, a loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade política, social e institucional de primeira orde, manifestada en propostas concretas que melloren a aplicación e desenvolvemento das leis e dos seus instrumentos. Desde que o inicio das estatísticas no ano 2003, compútanse máis de 70 mulleres asasinadas na Galiza. Unha cifra que temos que ser conscientes de que é incompleta pola limitación ao longo do tempo das categorizacións dos feminicidios e pola invisibilidade na que aínda quedan moitos casos pola situación de especial vulnerabilidade das vítimas. No que vai de 2024, o feminismo galego convocounos ás rúas para mobilizarnos xa contra 3 feminicidios. En outubro, o terrorismo machista acabou coa vida de Fadoua Akar, asasinato que deixa tamén unha vítima de violencia vicaria, unha crianza de 13 anos. En agosto, saímos ás rúas ante o feminicidio de Mercedes, de 74 anos, e en marzo contra o asesinato de Andrea Iturri Alave, de 25 anos, que lle deixaba tamén unha crianza. É incuestionável a existencia da violencia machista e o seu forte impacto no noso país. No que vai de 2024 xa acadamos a mesma cifra de feminicidios que no ano 2023. Os feminicidios son a consecuencia máis extrema dunha violencia que no último ano inteiro deixa máis de 1.400 ordes de afastamento, 7.795 casos activos en Bioxen, do que 3.231 contan con protección oficial, ou máis de 900 delitos coñecidos contra a liberdade sexual, o maior número e o maior aumento de toda a serie histórica, un 20%. Ante esta situación, observamos con preocupación como as cifras se asumen cada vez máis como parte do día a día, normalizándose no lugar de escandalizar. A isto contribúen os discursos negacionistas e banalizadores, mas tamén aqueles que procuran situar a violencia machista como algo individual ou inevitável, cando existe unha responsabilidade colectiva, institucional e social a de protexer os dereitos humanos e a vida das mulleres. É preciso, polo tanto, avaliar que podemos facer para evitar o avance da violencia machista e dos feminicidios. Galiza conta cunha lei pioneira, a Lei 11 de 2027, do 27 de xullo, galega para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, que inclúe medidas integrais para a sensibilización, a prevención e o tratamento da violencia de xénero, así como a protección e o apoio ás mulleres que a sofren. Porén, hai aspectos desta lei que non se cumpren ou que non se desenvolven e nos que se está a fallar.
Un destes aspectos é o da atención psicolóxica, absolutamente fundamental para que as vítimas poidan romper coa espiral de violencia e para que se recuperen. Desde hai 17 anos, a legislación contempla que este servizo se preste de maneira integral e como parte da atención primaria. Porén, isto non é unha realidade e os programas de atención psicolóxica que se prestan a través da colaboración co Colexio de Psicoloxía e a Fundación Meniños, sendo moi importantes e axudando a moitas mulleres. Chegan apenas o 20% das vítimas e teñen limitadas as súas sesións. Outro aspecto fundamental para a loita contra a violencia machista é reforzar os recursos de proximidade, como son os centros de información á muller, que se ven son de titularidade municipal e a Xunta de Galiza quen delimita os requisitos que deben cumprir para a súa creación, os seus principios de actuación e as súas funcións e contribuir ao seu financiamento. Malia ser unha demanda histórica do municipalismo e das traballadoras destes centros, a Xunta de Galiza segue sen abordar unha mellora do seu financiamento, a fixación de rateos mínima de persoal e a ampliación de categorías profesionais. Finalmente, compre sinalar a preocupación ante importantes pasos atrás no simbólico e na articulación do sistema de protección ás vítimas que está a dar o Goberno do Partido Popular. Despois da supresión da Secretaría Xeral de Igualdade e de rebaixar o seu rango institucional, o Goberno da Xunta avanza na privatización dos novos recursos aos que obriga o marco estatal de loita contra a violencia sexual, malia transferírselle fondos europeos para a súa creación. Unha decisión intolerável, que vai precarizar a atención ás vítimas e ante a que só cabe sinalar que a violencia machista non é un negocio para seguir engordando os beneficios das empresas de empresas multiservizos. Cada 25 de novembro debemos homenaxear as miles de mulleres e de colectivos de mulleres grazas aos que a violencia machista está no centro do debate político e a única maneira de o facer é comprometernos con máis avances. Por estes motivos, a Corporación Municipal de Ortigueira reafirma o seu compromiso na loita contra a violencia machista, rexeitando calquera discurso banalizador ou negacionista, así como calquera retroceso que elimine ou privatice recursos do sistema de protección e atención ás vítimas e anima a veciñanza de Ortigueira a segundar todas as movilizacións do movemento feminista. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG somete a debate esta moción e solicita á Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta de Galiza a adoptar prioritariamente as seguintes medidas. A. Aprobar e dotar orzamentariamente un plan de reforzo dos recursos e persoal necesario para poder prestar atención precisa á saúde mental na sanidade pública e dar cumprimento ao mandato de prestar atención á asistencia psicolóxica para vítimas de violencia como un servizo de atención primaria en coordinación coa atención especializada nas áreas sanitarias. Este plan contará cunha partida singularizada e orzado nos próximos orzamentos do Goberno galego e incluirá, en colaboración co Colexio de Psicoloxía de Galiza, unha proposta de ampliación dos programas xa existentes. B. Impulsar un novo marco regulamentario e orzamentario, incrementando a súa contribución para os centros de información á muller co obxectivo de reforzar e ampliar a rede galega do CIM, facendo especial énfase na creación destes centros naqueles concellos e comarcas nos que actualmente non existen ou están sobrecargados. Impulsar a fixación de rateos mínimas de persoal e favorecer a contratación á xornada completa como mínimo de todo o persoal que sexa obrigatorio para a acreditación do CIM. E C. Rectificar a súa decisión de privatizar os futuros centros de crise 24 horas para a atención de mulleres vítimas de violencia sexual e garantir a prestación deste servizo desde o sistema público de saúde, con cadros de persoal suficientes para garantir a atención presencial e, directamente, o cargo da Administración Pública, así como a acelerar a súa posta en marcha nas 7 áreas sanitarias. Moitas gracias, señor Marco Xal. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, parece que cada vez temos que lamentar máis. Nos últimos 48 horas, dúas mulleres foron vítimas de violencia de xénero. Concienciar a xente e dar a voz para que isto non quede no olvido e evitar que siga habendo violencia de xénero, aínda que parece que prácticamente as cousas en vez de ir a mellor, pois
cada vez van a peor. Creo que é importantísimo dotar desde as administracións públicas de recursos para facer frente ás necesidades das vítimas, mas tamén darlle nos centros educativos a suficiente visibilización para que isto siga sin ocorrer. Temos que facer política non só o 25M, senón os 364 días deste ano e dar máis visibilización. Hai que traballar moito e moitísimo, como dixen, e sobre todo os 364 días do ano, además do 25. O Concello de Ortigueira conta co CIM, que fai unha labor importantísima, que é un referente da comarca, e, de feito, dáse asesoramento a todas esas vítimas de violencia de xénero. Tamén sabrán vostedes que o Concello de Ortigueira, xunto con Mañón, Cerdido e Cariño, ven de unirse a unha campaña de Faro a Faro, co propósito de que esas vítimas que sufriron a violencia de xénero pois sepan que existe unha luz e que unha luz para ter unha esperanza dunha nova vida. Eu abogaría que non esta moción, ainda que así que atraio o compañeiro do bloque, eu creo que é unha moción sin colores. Quero dicir que todos temos que estar unidos. Creo que todas estas accións teñen que ser, e creo que todos estamos en iso, en que é impensable que no ano 24 siga habendo máis e máis violencia de xénero con vítimas. Era unha rapaza de 15 anos a última que acaban de asesinar. E eu creo que para iso nos temos que unir todos e incluso nosotros mismos, independientemente de que seamos concelleiros, de poder levar e de poder traballar nese sentido de que non se de dar máis visibilidade e que existe, que non é unha cousa que se está inventando. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Pois, bueno, a mí neste tema o que me gustaría é ver menos pancarta e máis feitos. Menos fotos e máis compromiso, menos discursos dun día e máis empatía con estes problemas o resto do ano, menos parafernalia e máis traballo para axudar as mulleres que sufren a violencia machista, porque a hora da verdade moitas delas síntense soas. A mí personalmente sobranme pancartas e faltanme feitos. Estou totalmente de acordo coa moción e o noso voto vai ser a favor. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Mura. Ben, o voto noso vai ser a favor tamén, estamos totalmente de acordo, pero vou aproveitar para decir algo. A min constame de varios veciños de Ortigueira, veciñas, que van a servicios sociales e ven as portas pechadas, tanto por temas de violencia de xénero, dende o verán, como polo Centro de Información á Muller, polo CIM, debido a baixas, polo que sea, polo motivo que sea, e eu creo que aí, simplemente o digo, para que se tome nota, porque tanto o CIM como a violencia de xénero son temas moi importantes, moi serios, que se levaron sempre moi ben, e agora mesmo a sensación é que está abandonado. Iso é o que lles podo decir. Gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora concelleira. Sí. É verdad. É certo que en este momento estamos cunha baixa por enfermedade da asistente xurídico do CIM e temos unha baixa laboral, é dicir, deixou o seu posto de traballo a psicóloga clínica que atendía ás víctimas de violencia de xénero e a toda a persona que requería o seu servizo. Chámame moito a atención que usted fale destas baixas porque meteu o Concello no proceso de estabilización que empezou hai 3 anos e acabará a finales deste ano porque o noso goberno así se empeñou en facelo.
Pero poidolle decir, e seguramente que as traballadoras que me escoiten estarán conmigo, de que desgastou anímicamente tanto a esta xente que dúas delas, a psicóloga que levaba ca traballadora social a atención da axuda no fogar, buscou traballo noutro sitio, e a psicóloga clínica que atendía, non diga que non, que é a verdad, e a psicóloga clínica que atendía o CIM foise para outro concello. Nosoutros, para intentar solucionar este problema, creamos bolsas de traballo no que xa temos psicólogas que optan a cubrir estas plazas. Pero chámame a atención que usted mencione a falta de persoal que foi propiciada pola súa mala xestión de establecemento dos postos de traballo. Sí, terminou. Ten a palabra o señor Xal. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, desde 2003 son casi 1.300 mulleres as que foron asasinadas pola violencia machista no Estado español. 72 delas aquí na Galiza. Para algúns son simples números, para outros son nomes dos que acabo de dicir. Mercedes, Fátima, Ana, Laura, todas elas. Cunha vida, unha familia, con fillos, con fillas, moi novas, acabo de dicir a señora Rego, con 15 anos, con toda unha vida por diante. Entón, sí que tamén estou de acordo en que moitas veces sobran pancartas, faltan feitos, falta traballo e falta interese en axudar. E sí, podemos comprobar cifras, podemos ver que os feminicidios descenderon. Nos últimos 10 anos pasamos de ter casi 70 mulleres asasinadas a ter 50 ou 50 e pico. Siguen sendo moitas, son demasiadas. E na que só fose unha, sería demasiado. E aquí, en Ortigueira e no Ortegal, sabemos que tamén hai mulleres que sofren violencia de xénero. Mulleres que necesitan atención psicolóxica, apoio económico e garantías de seguridade. E que atopan un CIM insuficientemente dotado para ofrecerlles todo o que precisan. E é por iso polo que presentamos esta moción. Porque propoñemos reforzar os recursos do CIM de Ortigueira que abrangue non só o noso concello, xa vostedes o acaban de dicir, abrangue a toda a comarca. Necesitamos máis persoal e unha ampliación orzamentaria que permita unha atención integral. E por iso solicitamos tamén a creación dunha partida específica de axudas directas para mulleres vítimas de violencia de xénero no noso municipio. Non estamos a falar de grandes cantidades, nin de cifras. Estamos a falar de garantir recursos que poidan cambiar vidas, de protexelas. E non podemos esquecernos das políticas a nivel galego, xa que o PP pretende privatizar os centros de crise 24 horas, precarizando un servizo que debería ser público e universal. E mentres isto sucede, nós insistimos en que a loita contra a violencia machista debe ser unha prioridade en recursos, en prevención e en apoio a todas elas e as súas familias. Hoxe lembramos as mulleres que non están, pero tamén asumimos unha responsabilidade, a de facer todo o que estea na nosa man para que ningunha máis teña que sumar o seu nome a esa lista. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra o señor Muras. Voulle a responder a señora concelleira de Servicios Sociais que non ten ningún dereito a reprocharme nada, absolutamente nada. O proceso de estabilización é un proceso legal, un proceso que durou o tempo que tivo que durar, que se fixo como se tiña que facer totalmente legal, e o tema que dice de desánimo de eso, pois mire, iso pasa en todas as institucións. E a súa responsabilidade como concelleira delegada por a alcaldía é ter os servicios cubertos de calquer maneira, tal como lle diu o informe da inspección que tuvo hai pouquiños días. En ese informe dille clarísimo cal é a situación e cal é a súa obligación. E a obligación súa é que se un traballador, polos motivos que sean, que non sabemos cales son, porque ese motivo, pois, non pode saber.
É un motivo médico, eu non me vou meter nele, vostede espero que non se meta tampouco, porque é un tema da persona, un tema bastante íntimo e personal. E esa razón non é suficiente para deixar sin cubrir un posto de traballo nun departamento tan importante como é o Centro de Información á Muller ou como é o Departamento de Violencia de Xénero. Porque non é unha persona sola, é unha abogada, é unha psicóloga, é unha educadora familiar, é unha traballadora social, e vostede, na concellería que ocupa e no seu departamento de servicios sociais, a maior parte dos días as portas están pechadas. E iso non se pode permitir. E iso é responsabilidade súa como concelleira delegada de servicios sociais. Responsabilidade súa totalmente. Non quero dicir nada máis porque non quero desvirtuar a moción, que é importante, pero aproveito este momento para transmitirlle isto. Eso non pode ser. Non pode ser. Ese é o que lle quero dicir. Unha persona que necesita asistencia vai a servicios sociais e ali non hai nadie. Xa pasou varias veces. Xa foron varias familias e ali non había nadie. Déixese de disculpas, déixese do que sea. Se non ten ali nadie, ten que buscar unha solución. Ten que buscar a solución que sea. Non me diga que por un traballador este de baixa que o departamento non se pode atender. Eso non é resposta ninguna. Moitas gracias, señor Muras. No fondo da cuestión da moción do concelleiro Marcos Xal, estamos todos de acordo, e o decía el, e mentras haxa unha sola víctima de violencia de xénero, pois a sociedade non fai o que debe, non? Nosotros o venres temos unha mesa que se fai sempre a finales de ano, donde ven a xuíza de Ortigueira, ven xente do Goberno Central, a delegación do Goberno, ven xente da Xunta de Galicia, a Dirección Xeral de Violencia de Xénero, e ven xente de Biogen, e ven os servicios nosos municipais e os servicios sociais, a policía local, incluso o centro, xente do PAC, non? De Ortigueira. Iso quere dicir que toda a sociedade, sea do color que sea político, está metido nesa mesa porque a cuestión de fondo é tan importante que debe de unirnos a todos. O que non podemos é dicir se o Partido Popular privatiza ou non privatiza, ou fai ou non fai, porque ao final, como ben digo, nos unimos todos nesas mesas precisamente para que non existan esas pancartas que antes decía a señora Franco, e ten razón, donde aquí ten que estar por encima de todo, que é unha lacra social que lle afecta a todos, porque hai moito maltratador e depregador encuberto. O acabamos de ver co señor Errejón, presunto, verdad? Que se cansou de dicir si é sí ou non é no, e todas as denuncias son verdadeiras, e agora a primeira que lle poñen a él resulta que é falsa, non? Entón estamos fartos de aqueles que nos gurús, non? De todas estas cuestións que logo resulta que son lobos con piel de cordero e que utilizan estas cosas pues, para politizar, non? E que sacan lo peor del ser humano, non? Por lo tanto, eu creo que aquí o que cumpre é traballar. Eu dicía a señora Franco, estou de acordo. Traballar para que isto se erradique. E descubrir a eses maltratadores que están nas casas, están encubertos, e que siguen exercendo sobre nenas ou sobre mulleres maiores ou sobre de mediana edad a súa violencia verbal, física e de todo índole deplorables todas. Por lo tanto, nosotros estaríamos a favor completamente si non houbera esta politización. Por lo tanto, o noso voto vai a ser de abstención, entendendo que vostede, igual que min, está completamente de acordo en erradicar a violencia de xénero de toda Galicia e de toda España e seguramente do planeta, que é onde tería que estar erradicada, pero non é así. Por lo tanto, vamos a pasar a votación. Votos a favor desta moción. Votos en contra. Abstencións. Prospera a moción. Pasamos logo, moitas gracias, a unha moción de urxencia que ven por un tema de, se denomina así, proxecto de actuación contra a erosión na costa da Coruña
Praia de Morouzos, fase 1. Vamos a dar lectura ao que se nos propón con data 12 do 11 do ano 24, 12 de novembro, fai uns días, e con número de rexistro 24 ERC 5456, tivo entrada no rexistro xeral do Concello de Ortigueira da demarcación de costas en Galicia, comunicado que propuxo dentro das actuacións de loita contra a erosión na costa de A Coruña a execución dunhas obras na praia de Morouzos e informando que para continuar coa tramitación do proxecto é necesario que o Concello adquira o compromiso de mantemento e conservación de ditas obras. Vistas as separatas das actuacións que se pretenden levar, que consisten en, abro comillas, colocar unha pasarela de madeira que dé acceso á fronte da praia desde o campo de fútbol, acompañándoa de pilotes de madeira con corda nos seus laterais. Na parte central levaránse un tramo que está en mal estado dunha pasarela de madeira que discorre apoiada sobre a area, sendo reemplazada por unha nova pasarela elevada. Adicionalmente, limitarase con pilote e corda o camiño que discorre paralelo á praia desde a zoa central cara ao oeste, cerro comillas, estimando que ditas obras contribuirán á conservación dos espacios naturais, ao mesmo tempo que permitiría o seu desfrute por todas as persoas que acudan á praia de Morouzos e que se tratan de obras de interese xeral. Proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, o Concello de Ortigueira comprométese, unha vez executadas a conservación e mantemento das obras incluídas no proxecto, abro comillas, actuacións de loita contra a erosión na costa de A Coruña para o aumento da súa resiliencia e fortalecemento do litoral frente aos efectos do cambio climático, fase 1. Praia de Morouzos, cerro comillas, consistentes dunha pasarela de madeira que dé acceso á fronte da praia desde o campo de fútbol, acompañándoa de pilotes de madeira con corda nos seus laterais. Na parte central levantarase un tramo en mal estado dunha pasarela de madeira que discorre apoiada sobre a area, sendo reemplazada esta por unha nova pasarela elevada. Adicionalmente, tamén limitarase con pilote e corda o camiño que discorre paralelo á praia desde a zoa central cara ao oeste, segundo esta separata. E segundo, remitir certificado do presente acordo á demarcación de costas de Galicia aos efectos oportunos. Antes de debatir sobre o fondo do asunto, debe declararse a urxencia do asunto. Votamos a urxencia, votos a favor da urxencia, votos en contra, abstencións. Sí, declárase a urxencia. Perfecto. Esta urxencia ven dada porque a demarcación de costas pretende aprobar o proxecto antes de finais de ano e para iso necesita o compromiso do Concello de que fará o mantemento e conservación desas obras, unha vez rematadas. Ábrese o debate, ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, eu creo que xa está bastante explicada, está toda a información. E, como ben dixo o alcalde, trátase de que teñen que estar os trámites iniciados antes do 31 de decembro, por eso a urxencia de traelo a pleno. Non ten máis nada que decir. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marcos Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Sen dúbida, a conservación e cuidado de todos os nosos espazos naturais son necesarios e son importantes. Actuacións como esta, que ven hoxe como urxente e impulsada pola demarcación de costas, poñen o foco na importancia de preservar os nosos ecosistemas dunares máis fráxiles. Pero a importancia do obxectivo non se pode justificar unha xestión deficiente e pouco transparente por parte deste goberno municipal. Sabían o que tiñan que facer desde o 11 de novembro, pois especificase que é necesario un acordo plenario para seguir cos trámites. Tiveron tempo de sobra para incluir isto na comisión do pasado xoves, para levar o tema con seriedade ao pleno. E que fixeron? Nada, como sempre. E agora piden urxencia, como se o problema o crea a veciñanza ou os representantes que queren saber e debater o tema. Quero que me respondan a unha pregunta. De quen é ou foi a decisión de ignorar esta obriga procedemental
e presentar o tema como unha urxencia de última hora. De quen foi? Pois eu vou solicitar a dimisión desa persoa, pois tivo tempo suficiente para presentar esa proposta na comisión e non o fixo porque non quixo. Entón, desde aquí, solicitamos a dimisión desa persoa. Dito isto, na documentación que nos presentan non se aclara nada, só que se vai levar a cabo unha actuación. Inclúense unhas fotos e pouco máis. A nós xúrdennos dúbidas sobre o rigor técnico da proposta, sobre todo vendo o que xa se fixo en Morouzos fai pouco, Catala de Piñeiros, o que se fixo na Praia da Basteira, en Cariño, ou os continuos verquidos no río Mera, por poñer só uns exemplos que nos tocan de cheo, e aquí ao lado. De aí que consideramos que hai que garantir que as intervencións que se fagan ben, con criterios claros e transparencia administrativa. Hai algún informe técnico? Hai algún informe de impacto ambiental? De como afectan as obras ao futuro do NAR e o ecosistema da praia? Se os hai, porque non está na documentación para poder analizala e saber que vai pasar. Eu penso que é fundamental que o goberno local comprenda que non se pode apelar á defensa do medio ambiente mentre se saltan as regras básicas de participación e debate democrático. É fundamental que comprendan dunha vez que a súa improvisación e as urxencias impostas artificialmente poñen en risco proxectos cruciais, como o de hoxe, que é para a conservación da praia de Morouzos. O BNG non deixará de apoiar proxectos que protexan o noso patrimonio natural, pero tamén seguirá exixendo que estes se leven a cabo con transparencia, rigor e planificación. Non podemos permitir que causas tan importantes como estas sexan utilizadas para xustificar malas prácticas administrativas. O respeto polo medio ambiente comeza polo respeto á cidadanía e aos seus representantes. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Pois a min súrdeme tamén varias preguntas con este asunto. A primeira é, efectivamente, por que se recibiron a notificación o 12 de novembro non se incluiu na orde do día da comisión que se convocou o luns día 18, que foi unha semana despois. Por que non se incluiu na orde do día do pleno que se convocou o día 21 de novembro, 9 días despois? Por que non se nos avisa de que se inclúen máis temas por urxencia xusto o día anterior do pleno? Para que sirve o grupo de portavoces, se non nos avisan de nada? Vamos ao proxecto. Xa sei que as primeiras preguntas non as vai a contestar ninguén, pero estas, como este tema non foi a comisión, pois sí que espero que me as contesten, porque son dúbidas sobre o proxecto que supoño que nosotros non tivemos tempo, pero vostedes seguro que sí tiveron tempo de saber para contestarme. A primeira é, vaise demoler a pasarela da entrada da Praia de Morouzos, esta que, bueno, pues é relativamente recente e está bastante ben? Esa se vai a demoler? Non o saben ou non me queren contestar? Cando sea o meu turno, non? Bueno, como antes me contestou interrompindo, bueno. Sí, me o pode dicir? Llevou a ler o que pon... Non me o lea, eso xa o leín. Eu o que quero que me diga vostede é se se vai a demoler a pasarela da entrada da Praia de Morouzos, que é relativamente recente. Vaise demoler esa pasarela? Pero, a ver, que parte da moción non entendeu en este sentido? Eu entendo. Si quere facemos un debate entre os dous, pero eu creo que é mellor que o diga despois. Vale, o que entendo eu é que vostede non o sabe. Entonces, bueno, vou á seguinte pregunta, a ver se má sabe contestar. A nova pasarela que se vai a poñer vai a chegar ata a entrada mesma da praia? Tampouco saben, vale. Porque claro, nosotros temos esta foto, nesta foto non chega hasta a entrada. Pero entendo que vostedes falarían con Costas para este proxecto, entendo. Ou tampouco falaron con eles. Ben, vale, sigo preguntando. Cales son exactamente as pasarelas que se van a demoler? Porque aquí aparecen unhas fotos de pasarelas que non se corresponden co plano. Tampouco saben. Outra pregunta. Vaise sustituir a pasarela que separaba o aparcamento do Pinar?
porque, bueno, pois no plano do proxecto aquí non aparece nada, e, como xa comentamos outro pleno, a retirada desta pasarela que a fixeron vostedes, pois deu acceso aos vehículos para entrar libremente a opinar, e, de feito, este verán foi o primeiro en máis de 20 anos nos que volveron os coches a opinar. Entón, gustaríame tamén saber se vai a sustituir esa pasarela. Entendo que tampouco o sabe. Outra pregunta que xa vou na facer, ainda que xa sei que non me van a contestar. Por que non se aproveita este proxecto para poder ter un sitio cuberto para os socorristas dende onde poidan vixiar a praia? E a última pregunta. Este proxecto pon fase 1, cal é a fase 2? Cando me contesten a todo isto, pois poderemos decidir o sentido do noso voto. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Bueno, a ver, eu creo que isto, ao mellor as formas de traelo así con moción e moción por urxencia, ao mellor non son as máis, quizás as máis adecuadas, si terían que haber falado con nosotros, polo menos os portavoces, e dicir que eso que existía e que costas, a demarcación de costas que nos pide este requisito ao pleno, non? Este tipo de intervencións suelen pasar, suelen pedir a aprobación do pleno para o compromiso de conservación e, bueno, a ver o proxecto, eu creo que podemos ver, me parece que hoxe que non vamos a poder aclarar todas esas preguntas que trae a señora Franco, señor alcalde, creo que non. Eu non sei se dá tempo a aplazar este punto, deixar este punto sobre a mesa, aclarar todo este tema e que todos queden tranquilos, ou senón que nos vamos de plazo e perdemos a inversión de costas. Por a definición da obra en texto, parece que é unha pasarela elevada sobre pilotes que parte do campo de fútbol e, bueno, e por a descripción gráfica parece que non ten unha dificultad importante, non? Aí dicir, bueno, que se vai facer unha gran actuación. Si decimos que non, e digamos que votamos en contra ou deixamos pasar este momento, vamos a perder a inversión de demarcación de costas. Isto seguro. Logo eu non sei se dá tempo a deixar este punto sobre a mesa, aclarar todas estas dudas e traelo de novo a pleno. Perder estas inversións non supón perder esta solo. Supón que cando haxe outra inversión, pois tamén se van a plantear se a fan no Ortigueiro ou fan en outro sitio, e iso non nos interesa. É a miña opinión. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra a señora Ana Cartelle. Ben, sobre este particular, primeiro decir, porque creo que non se entendeu ben, a moción esta que nos manda a demarcación de costas, Goberno de España, entrou o día 12 do 11, o 12 de novembro. Bien, con un número de rexistro. E a xente que recolle todas estas cuestións, como ben saben vostedes, teñen pois outras cousas, moitas cousas, e comentaron esta situación pois cando tiveron constancia e, como ben pode entender vostede, pois xa me dirá que interés tería eu de que isto non fora ou fora a comisión ou 2 días despois, non? Pero, bueno, fora xa diso, non? Vamos ao fondo do asunto. Costas vai a meter unhos cartos, como acaba de dicir o señor Muras, foi alcalde e o sabe ben, vai a meter unhos cartos que van a ser agora na primeira fase. Aí teñen o proxecto, lles dice, igual que me dixo a min, Carlos, que o que me explicou foi o que iba a facer sobre o papel, que é eso que teñen vostedes aí nas imaxes e demás, pois é unha pasarela. E o entrecomillo, porque así ven no proxecto, colocar unha pasarela de madera que dé acceso á fronte da praia desde o campo de fútbol, hai fotos aí de a parte aéreas que se poden ver perfectamente, desde a praia hasta o campo de fútbol, acompañada de pilotes de madeira con corda nos dous laterais. Na parte central levantarase un tramo que está en mal estado e o van a poñer en bon estado, é dicir, se entende facilmente. Toda esa zona, señor Franco, que se encarga, outro día me dixo o mismo e tal, dos coches no Pinar, eso non é unha cuestión do noso Concello, non temos competencias ali.
Por tanto, ali, se hai coches, terá que vir o Seprona e os terá que sancionar, porque aquilo é de demarcacións de costas, nosoutros non somos competentes, e se non fale con o noso policía local, que yo explicará, e parece mentira que fora vostede concejala, non? En ese sentido, porque hai administracións que teñen unhas competencias e outras que teñen outras. O que fai Costas neste caso é dicir, vamos a actuar en Ortigueira, e vamos a facer unha pasarela na playa de Morouzos. E dice para que, con que motivo o fai. Non sei, se queren o volvo a ler. O que queren é preservar o que son os espacios naturais e evitar o cambio climático. Así o di o propio informe de Costas, non do Concello, non é un proxecto noso, que vostedes, se queren, nos dice que é moi mal que fixemos un proxecto malísimo. Non é noso. É un proxecto da demarcación de costas do Goberno do Estado. Señor Franco, é que si queremos, podemos poñer peras en calquer olmo, pero non é o correcto. Non é un proxecto que fixera o señor Calvín ou o señor Ponce, non. É a demarcación de costas que vai actuar nunha zona que é súa. E nos dice que unha vez de facer eso, si nos comprometemos a mantelo nun estado adecuado. Eso que nos pide. Punto. Non sei onde non lee vostede. Porque é que a veces, eu entendo que hai que decir que o goberno é malísimo, e moi mal, e trae as cousas tardísimo, porque do día 12 ao día 20, pois hai 10 días, ou 9, e iso é terrible. Bueno, vale, é o vosso traballo ese, é perfecto. Pero contra que me botedes a min a culpa do que fai a demarcación de costas e de como fai no seu territorio onde é competente, pois eu non sei que queren que vostede, que eu lle diga ao señor Carlos cando veña esta semana ou a semana que ven por Ortigueira, que quere que lle diga eu? Oye, pois mire, o pleno dice que o proxecto é malísimo, ou que quere que lle diga? Si é o seu territorio. E aí o señor Muras está no correcto, e claro, foi alcalde e o controla. O fai porque pode facelo. E o que nos pide é que manteñamos o que vai facer. Iso é. E antes de final de ano, porque o quere ejecutar, porque deberá, me imagino eu, que terá os cartos e os quere ejecutar. Punto pelota. Non, é que non hai máis. Non lle busque conspiracións judeo-humanas. Non, que non é cousa miña. Si o señor Muras me podía decir ahora é que o goberno socialista de Madrid mira o que vai invertir en Ortigueira. E eu lle diría, pois sí, é verdad. Se non é cousa miña, non o dice, pero xa o digo eu, mire, non? Pero é que unha inversión para Ortigueira, é que onde está o problema? E aparte que está dicindo que é riguroso co cambio climático e ca preservación dos arenais que son o patrimonio natural que ten Ortigueira. Que máis queremos? Logo vai salir mal, non o sei. Ana, aí estou de acordo, perdón, señor Franco, eu estou de acordo. Pode ser que logo, que nosotros, aí, que vexamos se as obras se fan adecuadas ou non, e matizaremos e o traeremos a pleno ou falaremos entre nosotros, que a mellor non nos gusta como queda ou non sei, non? Pero é que creo que iso aquí agora non cabe. O que nos están preguntando é se unha vez de feitas as obras vamos ter o compromiso de mantelas. É o que nos piden. Decimos sí ou non. Pero logo de proxectos, de historias e tal, é que non somos nosotros competentes. Todas esas preguntas, Ana, perdón, señor Franco, non. Sí. Todas esas preguntas que eu lle fixen a vostede son as preguntas que eu faría no momento no que a demarcación de costas me presenta isto. Eu entendo que vostedes non o miraron, porque non o saben. Son preguntas moi básicas. Eu lles estou preguntando ata onde chega a pasarela. Non é tan complicada a pregunta, non? Non estou cuestionando nada, non estou cuestionando a importancia do proxecto. Desde o campo de fútbol hasta a entrada da playa. Non. Non, é que mira o plano. Hai dúas pasarelas. A ver, planos non os trouxemos nós. Se equivocaron os planos, deixe rematar. Vamos a ver, aquí vostedes traen ao pleno isto. Son vostedes o que o traen ao pleno, non o traemos nós, ni o trae a demarcación de costas, o traen vostedes. Eu entendo que cando traen un tema ao pleno, o traerán mirado, estudiado e valorado, porque, como din vostedes, nós temos que facernos cargo desto, que é o que nos está dicindo a demarcación. Eu me imagino que vostedes o mirarían.
Supoño, porque claro, xa o estou poñendo en dúbida, porque me dá a sensación de que nin o miraron. Non saben nin cales son as fotos. Claro, aquí fala de unha demolición dunha pasarela, dunhas fotos, que son a pasarela que vai do campo de fútbol hacia a praia, sin embargo, no plano, veñen outras. É que non estou dicindo nada do outro mundo. Se me deixa acabar de falar, porque ao final eu a sensación que teño, un respeto, por favor, se non lle importa, un respeto. Vostedes falan... Por favor, señor Jaime. Siga, por favor. Me gustaría que de vez en cando chamara a orde aos seus concelleiros. Non chamou a orde. Señor Ponce, por favor. Eu penso que non miraron o proxecto. Volvo a decir. Eu penso que son preguntas moi básicas en algo do que despois nos temos que facer cargo, como está dicindo vostede. Pero, bueno, está claro que a vostedes todo isto lles dá igual, que nin o miraron, nin saben o que é, nin saben o que se vai a facer, vostedes simplemente... ¿Sí? O mantenimento dunha pasarela, tal e como di, que se vai formar, que non creo que sea tampouco unha obra para... Señora Rego, vostede cree que sería... Non, é que estaba falando eu. Vostede cree que sería necesario que a pasarela rematase na entrada da praia? Ou pensa que a pasarela está ben se remata na mitade da entrada? Eu lle pregunto. Non. Seguramente usted pediríalle máis, pero Costas é a que o fai, é a que ejecuta, e a que a paga. Entonces, tú podes ter... Señora Rego, a pasarela chega ata a entrada da praia ou non? É o que lle estou preguntando. Non o sabe. Pois acabar. Sí, claro. Quero dicir que é a demarcación de Costas quen fai o proxecto, que tú podes dicir hasta onde chega, que vai ser así, e o mantenimento, que é no que nos temos que encargar nosotros, dunha pasarela, como levamos moitos anos encargándonos delas, non creo que sea que teñamos que pedir un préstamo para facernos cargos do mantenimiento. Se usted quere enredar, rizar o rizo e votar en contra, ou este negra faigo, e xa está. Eu creo que non é tan complicado. Outra cousa que lle quería comentar sobre o tema do aparcamento no Pinar, porque sempre vota esas, bueno, que o señor Muras foi alcalde, o resto non, e que eu son alcalde, o señor Muras foi alcalde, o resto non, eses desprecios que fai sempre, pero é unha realidade, non é un desprecio. Sí, son desprecios, e o fai sempre, ademais, e son de moi mal gusto, por certo. Cando eu era concelleira, cando eu entrei no ano 99, mire que xa hai anos, daquela o Pinar estaba atestado de coches. Non sei se se acorda, pero chegaban os coches prácticamente hasta as dunas. Prácticamente non, hasta as dunas. Foi o Concello que empechou ese Pinar. Foi o Concello o que impediu que os coches aparcasen nese Pinar e que ese Pinar revivira. Foi o Concello. Nin foi a demarcación, nin foi ninguén. Foi o Concello. Eu era concelleira. E agora, no ano 2024, 20 anos despois, 25 anos despois, os coches volveron a Pinar. Por qué? Porque se sacou unha pasarela. Unha pasarela que sacou o Concello. Creo que sacou o Concello. E está dentro da demarcación de Costas. Entón, responsabilícese tamén do que fai. Non bote sempre balos fora. Non teño nada máis que decir. Como entendo que xa deste proxecto non me van a contar nada máis, pois xa veremos o que votamos. Gracias, señor Franco. No, mire, me está enseñando aquí o señor secretario que se ve perfectamente a delimitación dun plano cenital donde van os pivotes e claramente delimitados e hasta onde e o que queira aí, ten aí a información, non sei en que página está, pero bueno, se ve perfectamente e demás. Bien, pois entón aí ten toda a información. O que lle quero dicir é que agora, se o Concello quixera cerrar o Pinar, xa lle digo eu de antemán que non me iban a deixar. Non sei antes como facían ou como lle permitiron facelo. Hoxe xa lle digo eu que non. Ni poner ni media piedra. Vosotros poñeríades moitas e tal. Pero bueno, isto non é o caso. Vamos a votar o fondo da cuestión, que é o que acabamos de comentar, de unha pasarela que dice a demarcación de Costas que necesita a nosa aprobación para o tema do mantemento de unha obra que van a facer para preservar, e abro comillas, como dice aquí, a execución dunhas obras na praia de Morouzos, e informado para comentar o trámite do proxecto necesario que o Concello adquira ese compromiso. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas gracias, prospera a moción.
Pasamos logo ao seguinte punto da orde do día. Punto número 10, que sería tamén unha moción de urxencia co número expediente 2378/2024, aprobación de declaración institucional relativa aos parques eólicos Barqueiro, Badulaque e Moeche. Ten a palabra a señora Rego Martínez para dar lectura a esta declaración institucional. Bueno, esta declaración institucional están a facendo en todos os concellos, porque desde hai un ano pico os concellos de Cerdido, Moeche, San Sadurniño, Valdoviño, Cedeira, Ortigueira e as plataformas de transición enerxética Xusta Moeche, Ortigueira, Dinón, Cerdido, Dinón, afectados polos eólicos Vilaboa e a Asociación de Veciñas e Veciños de Couzadoiro, únense na loita de os parques eólicos Barqueiro, Badulaque e Moeche. E así o facemos reuníndonos ca periodicidade que cada un destas concellos e plataformas así nos lo solicitan. Entonces paso a leer a declaración institucional. Os concellos de Cerdido, Ortigueira, Moeche, San Sadurniño, Valdoviño, Mañón e Cedeira e as plataformas Transición Enerxética Xusta, Moeche, Ortegal, Dinón, Cerdido, Dinón, afectados por eólicos Vilaboa e a Asociación de Veciñas e Veciños de Couzadoiro únense na loita contra os parques eólicos Barqueiro, Badulaque e Moeche. En agosto saiu publicada no Boletín Oficial do Estado a autorización administrativa previa o da construción para os parques de Badulaque, Barqueiro e Moeche, nas que se recollen as disconformidades dos concellos de Valdoviño, Cerdido, Ortigueira e Moeche, cos parques eólicos da empresa promotora Enel Green Power España SL, ante as que Enel se reafirma en que non hai ningún incumprimento legal. Os concellos e plataformas atopámonos actualmente con 4 procedimentos contenciosos administrativos contra os megaproxectos no noso territorio. E na práctica é un único macroparque que abarque os concellos afectados de Mañón, Ortigueira, Moeche, Valdoviño, Cedeira, Cerdido, As Somozas, As Pontes de García Rodríguez e San Sadurniño, chegando nalgúns casos a ocupar o 60% do territorio do municipio. Seguímonos atopando con trabas administrativas, posto que a día de hoxe non temos accesos aos proxectos definitivos como especifica o Boletín Oficial do Estado. Previamente a autorización do proxecto, o promotor deberá proxectar o trazado definitivo ca línea de evacuación situándoos a unha distancia superior a 200 metros dos núcleos de población e de 100 metros das vivendas ailladas ou outras edificacións de uso sensible, para o cal teñen que presentar un estudo de campos electromagnéticos ante o organismo competente da Xunta de Galicia. Descoñecemos se na actualidade ten coñecemento deste trazado. Sabemos que algúns dos veciños e veciñas dos nosos concellos pódense estar deixando influenciar por presións que nos constan para asinar os contratos. Estas medidas pouco éticas prodúcenos unha gran desazón e preocupación, xa que buscan a xente maior que vive sola para intentar enganar ca firma dos contratos a precios de 0,70 euros metro cadrado en pleno dominio, se o eólico está na finca, e 0,35 euros metro cadrado para o resto. Sabemos que o seguinte paso é que as empresas soliciten que os proxectos sexan considerados de utilidade público, mas exiximos unha explicación con datos reais, posto que hoxe en día esa declaración o noso entender carece dunha base fiable, o que está a provocar un sentimento de desprotección entre toda a nosa veciñanza. Non estamos en contra das enerxías renovables, pero sí en contra da transformación industrial do noso territorio sen garantías de emprego nin desenvolvemento cara a un futuro sostible, con macroproxectos que non respetan o xeito de vida de quen habitamos nestes territorios e que van dificultar fixar e atraer poboación que nos permitir no rural vivo. Con esta declaración queremos anunciar a nosa unión pola defensa deste territorio que se está vendo atacado con un modelo enerxético abusivo e que só se vai ver beneficiada Enel Green Power España SL. Moitas gracias, señora Rego. Dado que esta declaración non estaba incluída na convocatoria, procede en primeiro lugar a aprobar a súa urxencia. Ábrese debate sobre urxencia. Ten a palabra a señora Rego.
Bueno, se considera urxente. non teño. Ten a palabra o señor Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Hoxe traen a debate unha declaración institucional que é importante para a defensa do noso territorio fronte a un modelo enerxético abusivo e depredador. E permítame que o diga claramente, o BNG está a favor do contido desta declaración. Defendemos o rural vivo, a transparencia no desenvolvemento enerxético e o respeto á veciñanza, porque non queremos que se continue impoñendo un modelo que beneficia as grandes empresas, que afoga as comunidades locais e que nos quere expulsar da nosa comarca. Pero tampouco imos calar sobre o que vostedes pretenden agochar aquí. Sabemos que esta declaración leva semanas no despacho do Goberno Municipal. Semanas. Por que non se abordou na Comisión de Asuntos Xerais do pasado xoves? Sen resposta. Por que fan que se traia hoxe de urxencia o pleno? Sen resposta. A urxencia non amarca o contido, senón as súas propias carencias organizativas, a improvisación por bandeira. Falan de defensa veciñal, pero as súas formas, unha vez máis, din outra cousa. Aquí pérdese unha oportunidade de traballar unidos polo ben común, de demostrar que este pleno pode actuar como un bloque compacto fronte ás injustizas que afectan o noso concello e a nosa comarca. En lugar diso, o que temos é improvisación e unha falta de respeto aos tempos e aos procesos democráticos. E non imos ser cómplices deste xeito de actuar. Hoxe apoiamos o fondo da declaración, porque o territorio e a nosa xente están por riba de calquera discusión de formas. Pero deixamos constancia de que este goberno amosa que antepón os seus intereses á verdadeira defensa do común. Non somos unha oposición para entorpecer, somos unha oposición para exixir o mellor goberno posible para a nosa veciñanza. E con estas formas, señor Calvín, señora Rego, están vostedes moi lonxe de conseguilo. Moitas grazas. Gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Franco. Moitas gracias. Chamame a atención unha declaración institucional por urxencia sin falar cos portavoces. Eu non sei que tipo de goberno están acostumbrados vostedes, pero eu entendo que unha declaración institucional é unha declaración de todos, na que todos debemos poñernos de acordo, falar antes, previamente ao pleno, e traer esta declaración presentada por todos por unanimidade. Pero, claro, fano, pois, a súa maneira. Méteno por urxencia un día antes, por suposto, sin falar cos portavoces. Outra vez, o grupo de portavoces non vale absolutamente para nada. Nós tamén estamos totalmente de acordo co fondo desta declaración, pero estamos totalmente en contra das formas que ten este goberno de presentarnos as cousas. Tamén me gustaría que me contestaran, porque na declaración falan de que esta empresa emprega malas artes, digamos, para coaccionar a xente para pagarlles por debaixo de precio ou por debaixo de precio de mercado. Entón, se vostedes como goberno son conscientes destas malas artes, gustaríame saber que fixeron para avisar a xente ou para explicarlles que o que lles está intentando pagar esta empresa está por debaixo do que se paga no mercado ou por debaixo do que están pagando outras empresas para estas mesmas cousas, porque ata onde eu sei, creo que non fixeron absolutamente nada. Entón, creo que isto é un brindis ao sol, se ven un pouco obrigados a presentar esta declaración institucional, pois porque, as circunstancias os obrigan, pero, dende logo, xa polas formas de presentala, se nota que non teñen moitas ganas nin de presentala, nin de aprobala, nin de sacala adiante. Pola nosa parte, pois, non sei se as declaracións institucionais se votan, entendo que non, porque se é unha declaración institucional non se vota, pero quero que conste que estamos totalmente a favor dela. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Moras. Non teño nada que engadir. Gracias. Ten a palabra a señora. Sí, defenda. Mire, Estamos, señora... perdón, antes de tal, estamos ca urxencia. Votamos a urxencia. Votos a favor da urxencia. Unanimidade, prospera. Señora Rego. Mire,
Señora Franco, eu ás veces non se pode ser máis papista que o Papa. Mire, cando os portavoces para... Isto é recíproco. Sabe vostede, non ven a conta ahora mismo, pero sabe vostede que cando foi o da piscina, varias ocasións eu solicitei, agradeceríalles á oposición que cando eu pregunto unha pregunta, tamén me conteste. Se non teñen nada que dicir, se teñen algo que dicir, porque eu non vou esperar 4 días ou 5 días. Ao final preguntei se tiñan algo máis que alegar e contestaronme pasado 3 días e agora pregúntanos por que non veo a piscina. Pero, bueno, deixemos iso. Xa sabemos que esta é a labor da oposición. É unha declaración institucional consensuada con todos os concellos e con todas as plataformas consensuadas. Isto mesmo que estou lendo eu, está eu lendo os outros concellos. Tampouco creo, e ustedes que son o suficientemente intelectuales e saben do que están falando, é ler e estar de acordo en se está de acordo ou se non se está de acordo. Creo que non leva máis de 5 minutos escoitarme ou lela, que non fai falta tampouco comunicarlo a vostedes. De todos os xeitos, esas prácticas abusivas, claro que se está a facer o traballo. Claro que se está a falar con esas empresas para dicirle o que están facendo. Claro que sí. Que vostede non lle comuniquen non significa que non lle digan. Non lle van contar a vostede todo o que se está facendo, evidentemente. Nin os que formamos esa plataforma tamén lle estamos. E sei que están facendo prácticas abusivas e tamén están comunicado porque esta conselleira tamén lle informou e mantuvo informado e está en contacto ca xente que tamén lle están facendo esas prácticas. Sí, señora Franco, sí. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias. Non sei se vota este tema, se vota. Pois, como queda bastante claro e como é unha declaración, como dice a señora Rego e como dixo o señor Xal e tal, que é consensuada con todos e con distintos, vamos a decir que ámbitos da nosa comarca, que estamos en profundo desacordo con todo isto, e o que cumpre agora é votar esta declaración institucional. Votos a favor, unanimidade, prospera a declaración institucional, polo tanto. No punto, moitas gracias a todos. No punto número 11, mocións de urxencia, o señor pregunta si algún membro da corporación desexa someter a consideración do pleno algún asunto que non teña cabida no punto de rogos e preguntas. Mocións? Non? Pasamos logo ao punto número 12, resolucións ditadas pola alcaldía dende a última sesión ordinaria. Os conselleiros e conselleiras teñen acceso ás resolucións ditadas pola alcaldía a través do libro de decretos, ademais da relación que se redacta para o pleno e que está incorporada neste expediente. E o punto número 13, da orde do día, acordos adoptados pola Xunta de Goberno Local por delegación dende a última sesión. Consta no expediente do pleno dilixencia de que non se aprobaron acordos pola Xunta de Goberno Local no período comprendido dende o 24 de setembro ata o 21 de novembro do ano 24. Pasamos logo ao punto de rogos e preguntas do anterior que quedaron sin contestar. En primeiro lugar, vamos a contestar as preguntas realizadas na anterior sesión plenaria, realizada polo voceiro do Grupo Municipal do Partido Socialista. Canto costou o Festival Celta deste ano? Aínda non está cerrado, me dicen os da intervención, e están pendientes aínda de entrar subvencións que aínda non se contabilizaron. Faltan aún unha serie de subvenciones que non entraron aínda en tesorería. Por lo tanto, cando teñamos o dato, o faremos público. Realizadas pola voceira do Grupo Municipal Primeiro Ortigueira, a Escola de Música xa comenzou, pero os profesores aínda non están. A concelleira de Educación quedou en chamarnos para falar deste tema e mellorar a ordenanza, e estamos todavía pendentes. Cando se vai facer? Sí? Pois ben, están logo contestadas, entendo. Vale, son as que me pasaron. Ben, pasamos a unha do señor Xal,
Non sei se está así. Pode decirnos cantas toneladas recolleu Sogama nos últimos anos 2020, 21, 22 e 23? É correcta esta, sí? Pode contestar? De bolsa negra, no ano 20, 2.448,42 toneladas, no ano 21, 2.447. Repito, tiña o altavoz apagado, disculpade. Boa noite a todas e todas, por certo. De bolsa negra, no ano 20 se recolleron 2.448,42 toneladas, no 21, 2.416,54 toneladas, no 22, 2.393,83 toneladas, e no 2023, 2.413,04 toneladas, e de bolsa amarela, no ano 20, 30,60 toneladas, no 21, 40,42 toneladas, no 22, 45,28 toneladas e no 23, 43,32 toneladas. Ben, preguntas presentadas por escrito polo Grupo Municipal Primeiro Ortigueira. A primeira, existe unha factura do mes de xulio de importe 800 euros no concepto PON Comida Festival do Celta con delegado, asinada polo Concelleiro de Urbanismo de 10 de outubro e que se presenta o 23 de setembro. Quen acudiu a esta comida, en que comeron, por que se conforma unha factura sen ningún dato, nin cantos comensais, nin o que se comeu. Ben, estos foron varios, non é delegado, sino que é o Director General de Turismo, e aí viñeron, como ben saben, varios conselleiros en distintos días, e foron varias comidas, e los puxeron como unha comida, pero foron varias, 800 euros. Non sei exactamente o que comeron, pero pode ser que fora arroz, croquetas e pulpo ou raxo e zorza, non o sei, que eu tampouco acudín a algunha delas. Por exemplo, en unha delas creo que se comera raxo e algunha cousa máis, pero non lembro. Foron 800 euros e foron dous conselleiros, directores generales e algunhas que nos axudan no tema do, como ben sabe vostede, o protocolo, non? E tal, nada que ver con cando era vostede concelleira, claro está, por suposto. Bien, saben, me pregunta tamén, saben se o club de fútbol cobra aos alumnos os cursos polos que o Concello de Ortigueira os contrata para que realicen as actividades deportivas municipais? Non o sei. Número de usuarios do servicio Xantar na Casa a 1 de outubro do 24 e a 1 de novembro do 24. Señora Concelleira. Sí. Vamos a ver, poidolles dar a cifra a datas máis recentes desta semana. Pásame información que, contando os 4 usuarios que empezan os servicios o xoves día 28, préstase en total a 24 usuarios o servicio de Xantar na Casa. Moi bien. Como é posible que haxa persoas co servicio de libre concurrencia e non teña rexistro de entrada da solicitude? Así di a acta de inspección da Xunta de Galicia. Vale, a acta de inspección da Xunta de Galicia non di concretamente eso. Poidolles explicar que as altas no SAF básico pódense facer por dúas vías. Pode ir o interesado facer a solicitude por rexistro de entrada. O traballador ten 3 meses para contestar e para valorar a prestación, ou ben, unha vez feita unha intervención ou un seguimento, o propio traballador social pode valorar que é un recurso idóneo, sin necesidade que o usuario faiga esa solicitud polo rexistro de entrada. En este segundo caso non hai rexistro, non aparece esta solicitud por o servicio e así figura, está recollido na ordenanza municipal que en casos xustificados e con informe técnico do responsable se leve a cabo esta actuación. Moitas gracias, señora concelleira. Como é posible que se... esta xa está... Non, esta non está. Como é posible que se devolvan 1.583 horas disponibles para a atención dos usuarios? As horas de dependencia non se devolven. Estamos á espera da contratación de novas auxiliares e do incremento da xornada de outras que están a xornada parcial e van a pasar a xornada completa para dar servicio a novos usuarios. De todas formas, de acordo cos datos facilitados pola traballadora social, que é a coordinadora do Servicio de Atención de Axuda no Fogar,
que en breve, además, será apoiada por unha nova diplomada en traballo social, este servicio no ano 2024 e no ámbito de libre concurrencia sobrepasará lixeiramente as 5.000 horas de atención, cubrindo, ademais, novas persoas usuarias. Son casi 3.000 horas máis das que se prestaron no ano 2023, no que se realizaron 2.250 horas pola xestión do equipo do anterior goberno. Ademais, estas 5.000 horas serán financiadas pola Deputación da Coruña, tras o acerto na previsión polo noso goberno e pola dirección do Departamento de Servicios Sociais, e a pesar dos vaticinios de que sería imposible executalas. Tras a terrible herdanza recibida, os servicios sociais de Ortigueira están encamiñándose a unha transición paulatina de estabilidade, crecemento e mellora. A herdanza era terrible. Sí, 2 anos sin vacacións do persoal. Terrible. Moitas gracias, conselleira. Cal é o traballo do traballador social que a través dun convenio co Concello de Cerdido acode ao noso Concello? Segundo o informe da Xunta de Galicia, non está a coordinar o programa de axuda no fogar. O traballador social que temos conveniado co Concello de Cerdido é o director coordinador de servicios sociais. Está encargado, entre outras cousas, das seguintes labores. Presta o servicio de información, orientación e asesoramento con especial incidencia nas dependencias e discapacidades, con máis de 500 expedientes tramitados atendéndose en cita previa e coa xestión de trámites ao día. Foi o que implementou e o que xestiona outro servicio de nova creación como é a participación infanto-xuvenil a través dos plenos infanto-xuvenís en colaboración con UNICEF e con centros educativos. É o que leva tamén a xestión das subvencións destinadas aos servicios sociais. Leva a xestión dos SIUS, que é o Sistema Informático de Usuarios de Servicios Sociais. É certo, non é tarefa deste traballador social en concreto, a coordinación específica do servicio de atención no fogar. Moitas gracias, e cabe decir que fan un traballo excepcional. Todos eles. Traballadores nosos, non do Partido Popular nin de ningún partido. Traballadores de Ortigueira, e que traballarán con nosotros, e traballarán co BNG, e traballarán con Primeiro Ortigueira, e traballarán co PSOE, porque o seu traballo son funcionarios. Por lo tanto, eu creo que estes profesionais o que teríamos que facer todos é deixalos ao margen da contienda política e intentar axudalos no seu traballo que é moito, e os que nos dedicamos a iso sabemos do que estamos a falar. Pregunta, desde que chegaron ao goberno, cales foron trámites realizados coa chamada piscina do Salgueiro? Concelleiro. Non lembro ninguna pregunta sobre este problema na anterior legislatura. De todas formas, me alegro que teña esta inquedanza sobre este problema. Non dubido que todos os que estamos aquí creemos que é un problema grave, pero encima mía, máis, a nivel personal, me toca máis preto. O sea que, se hai algún conselleiro que quere solucionar este problema aquí, máis que naide, son eu. E como xa me preguntou varias veces sobre este tema, lle pido disculpas, porque evidentemente non me expliquei suficientemente ben, así que intentarei non facer agora mellor. A ver, cando entro en xulio, como concelleiro, entre outras cousas, por exemplo, do urbanismo, pregunto sobre a piscina do Salgueiro. Ben, hai unha licitación dun proxecto. Tardaron 7 anos en pedilo, pero bueno, podía ser peor, non pedir ningún. Vale, entón é un proxecto que se licita en xaneiro e tiña 6 meses para entregar un proxecto.
Vale. Chegado a julio, finales de xulio, falo todo fechas de memoria, non entrega proxecto ningún a licitadora, vale, a empresa licitadora. Así que me poño a traballar para conseguir, evidentemente, un proxecto que me diga como solucionar un problema e, sobre todo, canto custa solucionalo. Vale, isto consigo sobre decembro. Vale, falamos co secretario, que a pesar de estar ata arriba por culpa dun proceso de desestabilización de emprego que me está neste concello, o que me di é que fai falla un informe do arquitecto, que como 9 anos a nadie se ocorreu que estuvera unha plaza en propiedade para evitar que aquí viñera a xente a facer puntos e escapar en canto poidera, pois non temos arquitecto, non? Entón espero que, gracias a este grupo de goberno, creo que a principios de ano xa haberá un arquitecto, o secretario, secretaría en xeral, despois do proceso de desestabilización de emprego, estará un pouco máis liberado, e empecemos a dar unha solución a un problema que ven de 2008, xa lle toca, vale? Entón, vou dicir unha cousa: se este concelleiro termina a legislatura, pois xa lle digo eu que, polo menos se depende de algo deste goberno local, este problema vai estar solucionado. O sea, mira que claro o teño, vale? E digolle máis cousas, se quere tomar nota, e se alguén se nos cumplo, que me boten en cara, porque eu veño aquí a facer cousas, non? Veño a servir a xente, non a servirme do concello. En Loiba, Celtigo, Soi Noviso, se termina a legislatura, van poder abrir o grifo en verán e terán auga. Na aldea de Espasante, o mesmo. Vale, o problema de San Juan de Espasante, pois tamén, estará solucionado. Vale, e os parques infantiles renovaremos todos, a non ser que Costas non lo impida. Vale, son compromisos que dixo aquí ben claro e que me poden botar en cara cando queiran. Moitas gracias, señor Jaime Ponce. Pasamos á pregunta: existe unha factura de reparación da moto de auga onde foi usada? Me dicen que sí, e me dicen que foi usada en unha salida a Ferrol. E tamén me mandan un informe, porque ao mellor dicen vostedes por que saleu, me mandan un informe de xulio, do 9 de xulio, do don Jaime Villar, que dice que a moto de auga se lle presta, bueno, teñen acceso se o queren, la colaboración entre ayuntamientos en dicha materia la considero necesaria, puesto que fomenta la mancomunidad en cuanto a medios se refiere, por lo que todos salimos beneficiados compartiendo los medios que puntualmente necesitamos, como por ejemplo podemos poner la cesión de muñecos RCP, moto de agua por parte también de Narón y Aspontes a Ortigueira, así como medios humanos o la propia cesión en otros concellos como en Narón en años anteriores. Por lo tanto, si queren un informe, digo por si teñen interés en saber por que se presta un recurso do 112, non? Pasamos, non sei se hai rogos, preguntas. Señor Marco Xal, empeza vostede. Empece por rogos, preguntas ou como quere facer? Empezo por rogos. Rogos? Sí, grazas, señor alcalde. Cando queira. Volvemos solicitar unha vez máis que se regulen os tempos nos plenos municipais, por exemplo, 2 turnos de palabra por cada partido político ou portavoz, e que se fai en moitos municipios galegos para que os plenos se fagan efectivos e productivos. O RTE debería de apostar por esta liña, así tamén evitaríamos enredar con temas secundarios que non teñen nada que ver coas mocións nin demais. Tamén rogamos que se tome en consideración limpar o río de Loiba, xa que coas chuvias hai zonas que se están inundando, principalmente porque non hai mantemento e cuidado do mesmo. E despois xa empezaría a facer as preguntas. Se consideran responderlas hoxe, pois agradecería, senón, pois esperarei ao xaneiro de 2025. Enviáronos a seguinte pregunta:
Cando se ten pensado facer o mantemento da área recreativa do Cadaval, que conta con barandas e mobiliario en mal estado desde fai meses? Tamén nos enviaron outra pregunta sobre unha convocatoria de oposición. Parece ser que se retirou un documento oficial da sede electrónica para pouco despois subir un novo modificando o seu contido. Poden aclarar este tema a veciñanza? Como, perdón? De administración, pero si quere mañá, ven a Servicios Xerais e lle decimos. Que houve un documento oficial dun, non sei polo que nos transmitiron, un documento oficial da sede electrónica sobre un... Es un momento e ves por aí e o comentamos ao técnico e vemos que pasou. Os conselleiros non temos acceso a iso. Bueno, eu estou preguntando... Pero que foi? Para darche unha boa resposta. Vale, bueno, eu estou transmitindo o que me enviaron a min, bueno, o noso partido. Entón, hai dúbidas, a xente quere saber que pasou. Non é... Entón, a ver, non é... Penso que non é nada anormal, pasou algo e a xente quere saber que pasou, nada máis. Igual foi un problema burocrático de, eu que sei, non sei que puido pasar aí, entón aclararlo para saber que pasou. Tamén hai interés en saber se vai arranxar o camiño da costa, o treito do Picón a Mazorgán, xa que está en bastante mal estado. Se teñen algún prazo, se o teñen en consideración, se o teñen planificado, etc. Bueno, e despois, xa que falamos da piscina do Salgueiro, que xa preguntamos nós tamén xa fai un ano, e seguimos, bueno, vemos avances, pois tamén xurdanos se hai avances relacionados co muro de San Roque, se hai algún tipo de avance, porque... Nos pediron máis documentación, creo que ya mandamos estos días atrás, e estamos esperando a que a Diputación nos diga que ok. Nos requeriron máis documentación. Vale. Ben, e despois imos facer unhas preguntas que son moi faciliñas de contestar, porque só teñen a opción de sí ou de non, e poderían contestarse hoxe mesmo e non agardar o seguinte pleno. Gustaríanos saber se o Goberno Municipal solicitou algunha das seguintes subvencións da Deputación da Coruña para o ano 2025. Solicitouse a subvención para a realización de actividades de promoción económica no ano 2025. Solicitouse a subvención para o servizo de socorrismo durante o exercicio de 2025. Solicitouse para financiar actividades de envellecemento activo e actuacións de loita contra a soidade non desexada no ano 2025. Solicitouse a subvención para o financiamento de persoal técnico nos servizos municipais de igualdade de xénero no ano 2025. Solicitouse a subvención para a adquisición de vehículos para os desplazamentos do persoal dos servizos sociais comunitarios. Solicitouse a subvención para a limpeza de praias marítimas no ano 2025. Solicitouse a subvención para financiar gastos de persoal técnico dos servizos de normalización lingüística en 2025. Solicitouse a subvención para a execución de obras e servizos municipais dos concellos da provincia da Coruña para o 2025. Outra, para o servizo de... non, esta é repetida. E para o financiamento do gasto de persoal das oficinas de turismo durante o ano 2025. Gustaríanos saber se solicitaron algunha destas ou non a solicitaron, e cales se solicitaron e cales non. Se nos poden contestar. Bueno, pois só dicirles que se non a solicitaron, que xa non se pode solicitar. E para saber... Non o sei. Eu pregunto para saber se solicitaron ou non se solicitaron. Moitas grazas. Está ben. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco. Rogos, preguntas. Sí, preguntas sí. O que pasa é que temos unha que fixemos xa para o pleno de setembro, que no pleno de setembro non nos contestou, que quedou de contestarnos esta, que tampouco nos contestou. Entón, volvo ya a facer
Supoño que hoxe non nos a contestará, a ver se temos sorte. A pregunta era canto aportou o Concello á Carreira Popular de Agosto organizada pola Peña Ciclista Santa Marta e canto ás Olimpiadas Rurais organizada pola Asociación de Veciños de Couzadoiro. E queremos saber o importe de cada unha delas. Ben, paso aos rogos entonces. Bueno, o primeiro rogo ten que ver co día do pleno, porque cambian as datas do pleno. Bueno, no regulamento municipal di que se se cambian as datas ten que ser por motivos debidamente justificados, e ata agora non justificaron ningún motivo para cambiar a data do pleno, que teria que ser o venres en vez de hoxe. O mellor, se fose o venres, todas estas cousas que trouxeron por urxencia, todo este debate que tivemos co o problema da praia, pois seguramente non lo podíamos ter ahorrado, falaríamos na comisión, nos enteraríamos todos e non chegaríamos aquí sin saber ningún nada de nada. Entón, bueno, o primeiro rogo é que non cambien a data dos plenos, porque cada un de nós se vai organizando a súa vida sabendo que temos pleno o último venres de cada mes impar e comisión o penúltimo venres. Se vostedes unánimemente ou unilateralmente, pois deciden cambiar as datas, pois os demais evidentemente temos que adaptarnos, pero gustaríame que si o fan, pois que fose por algún motivo justificado e non simplemente pois porque lles apetece cambiar a data do pleno. É un rogo, nada máis. Non, porque é un rogo. No, era un rogo. Continúe. Pero se que era por plazos, porque se sale o reconocemento extrajudicial entre que se publica para que todos os proveedores tuveran pagados antes de final de ano. Era simplemente por eso. Ponce me riña a min porque falo moito, pero claro que é que non é unha pregunta, entón non me ten que contestar, é un rogo. Se o quere asumir ben, e se non o queren asumir, pois cuestión súa. O segundo rogo ten que ver co que falaba vostede, é que, como lles pedimos, pois que nos reúnan para poder estudiar o tema da xestión económica deste Concello. É un rogo que lles faigo, pois, como din vostedes, tendéndolles a man e intentando mellorar esa xestión económica e mellorar os números deste Concello. Outro rogo, que xa o fixemos varias veces, é que, bueno, para min supón un perigo para os nenos. Rógolles que durante a fin de semana corten a rúa da Alameda, porque hai moitos nenos xogando na Alameda que cruzan, moitas veces pasan os coches sin mirar, bueno, os nenos xa sabemos que nin paran, nin miran, nin están pendentes dos coches, e os coches pois tampouco están pendentes dos nenos, co cal en calquera momento nos atopamos con un accidente que ningún de nós desexamos, o sea que, bueno, pedimoslle que dende o verres pola tarde hasta o domingo pola tarde, pois que se corte esa calle. Outro rogo é, bueno, hai uns meses sacaron vostedes unha especie de consulta pública para o tema da ordenanza de benestar animal. Hai xa varios meses, bastantes meses, penso que foi a primeiros de ano, pero non supemos nada máis desa ordenanza. O mellor tamén vemos a luz ao final do túnel, como coas bases das axudas aos estudiantes, ao mellor dentro dun ano pois temos a ordenanza. Mentres non a temos, eu que sí que lles pido que controlen o tema dos animais, que controlen as colonias felinas, que isto se pode facer sin ter ningún tipo de ordenanza, e que é algo que demandan moito os veciños de Ortigueira. Outro rogo é que, bueno, pois que se cumpran coas obrigas, que non teñamos que recurrir á valedora do pobo para que nos den a documentación, para que nos den acceso á documentación no período que corresponde, xa que temos que recurrir á valedora do pobo, pois que a ela tamén lle contesten, porque, polo que nos din, requirelles documentación e vostedes pois tampouco lle contestan. Entón, bueno, pois que a documentación que pedimos que non la den, e se non a teñen, pois que nos digan que non existe esa documentación. Outro rogo, outro día tiveron aquí varios cativos facéndolles rogos. Eu rogolles que lles faigan caso aos nenos e as nenas que viñeron aquí a pedirlles cousas, porque en moitas cousas son moito máis sensatos que calquera de nós, pero neste caso que vostedes, que son os que gobernan. Os nenos pedíronlles
entre outras cousas, pois que adecentaran o edificio de recepción de visitantes para que eles, os máis novos, pois que teñan un lugar onde pasar o tempo, onde xogar ou onde ver películas. Vostede faloulles dun bird center, mentres teñen observatorios de aves que dan pena. En Senra, por exemplo, hai un que era moi visitado, pero que está en estado lamentable. Entón, eu volvolles a rogar que lles faigan casos aos nenos, porque teñen moita máis visión de futuro que vostedes. Outro rogo é que solucionen canto antes o problema da entrada do colexio. Esta obra entregouse en agosto, esta entrada está vallada dende hai meses, prácticamente dende comezou o curso escolar por un accidente co pavimento esvaradizo, e aproveito tamén para rogarlle á Concelleira de Educación que acuda aos consellos escolares, que creo que é a súa obriga como concelleira. Porque digo yo non por nada, sino porque, non sei por que lle dá a cabeza, porque... Como son ruegos, bueno, non se poden contestar. Pues entón non me conteste. Que cando rogamos a Dios es para que nos conceda e nos diga algo. Me gustaría contestarle a este ruego. Es que me gustaría contestarle. Si me lo permite el señor alcalde. Si me deixa rematar o ruego, despois... digo yo porque este problema do pavimento esvaradizo comentouse nos consellos escolares antes de este accidente, antes de que pasara isto. E tamén nos comentaron pois, que a Concelleira de Educación non estaba neses consellos. Non digo que se fora a solucionar un problema, pero o que sí que lle digo é que, pois, que estarían ao tanto do problema, polo menos antes do accidente. Continuo cos rogos e despois pode contestarme o que lle parezca. No, lo que le parezca no, la realidad, que es distinto a lo que parece. Podo continuar? Sí, por supuesto, te continúe sempre. Rógolles que en Loiva a pista da Igrexa Outeiro, que creo que está nun post do ano, non sei se 2022 ou 2023, de aí xa varios anos, esa pista está en moi mal estado e os veciños queixanse moito de que precisamente eso, de que está aprobada xa dende hai varios anos, pero que sigue sin facerse e que cada vez está peor. Rógolles tamén que miren o problema do alumeado público na zona de Cuíña, porque hai xa varios días que non hai alumeado ali. Supoño que o saberán. É unha zona, ademais, na que hai moita xente camiñando, tanto pola mañá, ás 7 da mañá, eu xa topo xente pasando por ali, como á tarde. Realmente, sin luz, é un perigo para toda a xente que vai por ali. Entón, para que o amañen o antes posible. E o último rogo é un que xa lle fixen no pleno anterior. Tampouco é algo moi complicado de facer, pero que pode supoñer evitar accidentes. No pleno anterior, rogueilles que mirasen o tema da visibilidade na avenida Escola de Gaitas, a altura dos números 135, 145 máis ou menos, donde hai varias salidas de garaxes. Hai 2 meses comenteilles que acababa de haber un accidente ali. Sabemos, porque a Policía Municipal nos dixo que xa había varios informes para mellorar a visibilidade. Vostedes me confirmaron nese pleno que eran conscientes de que existían eses informes, pero pasaron 2 meses e aquilo sigue exactamente igual de perigoso que cando ocorreu o accidente. Ali hai pasos de peóns, hai saídas de garaxes e, volvolles a rogar que teñan en consideración esta zona e que melloren a seguridade nese sitio. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Me permite el gracias. señor alcalde, me gustaría contestar a este ruego. Muy bien. Pues tengo que decirle a usted que asisto con muchísimo gusto a todos los centros educativos donde se realizan consellos escolares. Puede usted preguntar y verá como sí asisto a todos, pero da la casualidad de que solamente usted trae noticias de uno. Bien. Pues desde que comenzó el curso, en el Colegio José María Laje se realizaron los siguientes consejos escolares. El 5 de septiembre del 24, el 13 de septiembre del 24 y el 3 de octubre del 24. Al primero de ellos, el 5 de septiembre, no pude asistir por el fallecimiento dentro del ámbito familiar. Se lo comuniqué por escrito mi ausencia a la directora del centro y después se lo expliqué de palabra. Siento que ustedes no se hayan informado porque así podían demostrar su grado de empatía hacia mí. Bien. En el Consejo Escolar celebrado el 3 de septiembre sí asistí.
era un Consello Escolar extraordinario y estará reflejado en las actas que supongo que usted miraría. Y el celebrado el 3 del 10 del 24, en que se trató un tema de obras, asistió el representante del Gobierno municipal responsable de obras. Usted intenta crear una imagen de la concejala de Educación que refleje frivolidad y poca empatía por los alumnos y los padres. Y ahí usted se equivoca, aunque siga sembrando estas ideas. Mi ausencia es comunicada siempre en tiempo y en forma, si es que va a producirse. Para finalizar, además, le diré cuál es la misión de la concejala de Educación. Primero, ocuparse de la situación educativa de los alumnos. En este punto nosotros creemos que los alumnos están en buenas manos, teniendo en cuenta la formación de sus educadores y la preocupación de sus padres en el progreso de la formación de sus hijos. Y en este punto no tuvimos ninguna queja. Segundo punto, ocuparse del absentismo escolar. Nadie transmitió ninguna preocupación tampoco en este punto. Tercer punto, proceder a la divulgación de la cultura, como pueden ser programas musicales, conferencias, teatro, etc., porque promover la cultura es promover la educación. La obligación del Ayuntamiento, según el artículo 25, en uno de sus puntos, de la ley reguladora de las bases de régimen local, establece la obligación municipal del sostenimiento de los centros públicos docentes. ¿Cuál es aquí el papel de la concejala de Educación? La respuesta es la siguiente, es la de servir como hilo de comunicación entre el Consejo Escolar y el organismo correspondiente del cual depende la conservación y el mantenimiento de los centros educativos, es decir, la Concejalía de Obras o la Consellería de Educación. Muchas gracias. Muchas gracias, señora Cartelle. E decirle, señora Blanco, que sí que é verdad que os nenos teñen moito que dicir e moito que aportar, pero decía vostede que empezou no ano 99, o primeiro pleno que se fixo cos nenos e onde se lle deu a palabra foi no goberno do señor Calvín e do señora Rego, como dice vostede. Por lo tanto, por aí os facemos para coller nota. Cando queira, señor Muras. Bueno, simplemente recordar que cando son rogos ou cando son preguntas é iso. Rogos ou preguntas, non son nin por unha parte nin por outra. É moi correcto que se faigan intervencións e corten o turno de rogos e preguntas. Vostede modera, señor alcalde, eso non debe permitir. Cando queira. No. Bueno, permitiron entre... Bueno, foi un acordo, Bueno, a ver, como rogos, o primeiro rogo é ese, respetar a orden do pleno, cada un no seu momento de intervención, non interrumpirse, por favor. E despois eu quería facer os seguintes rogos. Por un lado, rogolles que volvan a activar, se así ven con 20, as señales dos pasos de peatóns, tanto en Espasante como en núcleo de Ortigueira, polo peligro que supón agora no inverno a pouca visibilidade que hai nos cascos urbáns. Sei que molesta algo, pero por encima da molestia que pode causar a iluminación está que non pase nada, e eu sei que en algún momento pode pasar, e eu creo que estas señales están postas para que estén activadas, e o que vexo é que as apagaron casi todas. Entonces, bueno, non é moi correcto. Despois, por outro lado, rógolles tamén que incidan na limpeza, porque eu sigo vendo que está bastante sucio todo, veñen as navidades, e despois non vai dar tempo a limpar nin as aceras, nin as calles, nin as plazas, nin todo o que hai. Igual que os contenedores. Tamén é un bon momento para darlles un repaso aos contenedores do Concello, sobre todo naquelas zonas onde hai restauración e onde podemos dar unha mala imaxe polo olor e todo este tema. Despois, tamén lles quería rogar, isto vai dirixido á señora Concelleira de Servicios Sociales, que, por favor, que atenda o CIM, que atenda violencia de xénero en sí,
todo o edificio de servicios sociais. Dá moi mala imaxe que os veciños cheguen ali e que as portas estén cerradas. Algúna vez, algún día, pode ser que pase, porque a todos nos pasa, pero que estén semanas completas e que aí non vaya casi nadie, eso non é normal. E considero que non é ninguna disculpa o proceso de estabilización nin outras cousas. A inspectora xa o dixo moi claro, é un aviso importante, ese informe de inspección, ainda que lle poida causar unha sonrisa, non é ninguna sonrisa, é un aviso moi importante e non se andan con coñas. Despois tamén lle quero dicir que o personal do SAF, da axuda a domicilio, que atenda o que lle está pedindo, que atenda os seus dereitos, porque se non atenda os seus dereitos, os dereitos que lle están pedindo vai nos causar problemas. Entonces, escoiteas. Fáigame caso, porque eu pode ser que tuvera non sei canto tempo de vacacións pendientes, pero eu escoitabas a elas e elas escoitaban a min. Eu non tuve ningún problema, pero vostedes sí que pode ter problemas. Entonces, atenda as súas peticións, que son os dereitos deles. Despois, quero preguntarlles que planes ou ideas ten o Concello con respecto ao Xeoparque. Quero preguntarlles con respecto ao desconsorcio dos montes veciñais que avances hai, que pasos están dados, como vamos a xestionar os montes que xa están fora de consorcio. Para hoxe nada máis, que xa non se hora de marchar. Moitas gracias, señor Muras. Lle iba a comentar o tema do servicio de axuda no fogar, pero non vámoslo deixar pasar e vamos a agradecer a todos os concelleiros que estades hoxe aquí as vosas palabras para o noso compañeiro Monti, e que empezamos o día 17 13 personas, que a todos nos une as ganas de traballar por Ortigueira a nosa maneira e do noso xeito, e que sei que ele era un gran traballador e un gran amante de Ortigueira, e que vai ser difícil de ser capaces de seguir adiante en este tema sin él. Moitas gracias a todos.